Ben, moi boa tarde a todas e a todos. Damos comezo á sesión ordinaria do pleno correspondente ao martes 27 de xaneiro de 2026. Señor secretario, ten a palabra. Ola, boa noite a todos e a todas. O primeiro punto de orde do día é a aprobación se procede do borrador da acta da sesión anterior. Punto seguinte. A dación de decretos de alcaldía e asuntos varios. Punto seguinte. E o punto terceiro, a cesión de inmoble para exposición do Reino de Galicia, Rúa do Castro número 7. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa, e boa tarde a toda a veciñanza e aos compañeiros de corporación. Ben, como é coñecido por todos e por todas, o Concello de Betanzos acadou unha subvención que financia ao 100% un plan de sostenibilidade turística no noso Concello, no que se encadran varias actuacións. Unha delas é a rehabilitación, a recuperación do edificio sito na Rúa do Castro número 7, onde estaba ubicada a Policía Local, por un importe de 730.000 euros. As obras xa comezaron e transformarán dunha forma evidente e dunha forma cualitativa a edificación. Nese inmoble se vai a situar un centro de interpretación turística con unha oficina de información turística e un museo de interpretación do que é a trazada da muralla medieval do noso Concello. A maiores, logo de varias conversas mantidas entre o Goberno local e a Deputación Provincial da Coruña, esta amosou o seu interese en ocupar un espazo do devandito edificio para traer e instaurar aquí en Betanzos de forma permanente un centro museístico sobre o antigo reino de Galicia. Para elo necesitan varios espazos dentro do edificio. Temos que ter en conta que ten unha superficie construída de preto de 400 metros cadrados e a Deputación Provincial da Coruña necesitaría 147 metros cuadrados repartidos entre as plantas do edificio. Polo tanto, o que se propón é unha cesión deste inmoble a favor da Deputación Provincial da Coruña durante un período de 30 anos para que se instale ese museo do antigo reino de Galicia que, sin ningún tipo de dúbida, pois lle vai a dar un plus, non, ao noso Concello. Esta rehabilitación do edificio se encadra dentro dun proxecto ambicioso do que se falou en varias ocasións nesta sesión plenaria e que se presentou a veciñanza en diversas ocasións de dinamización do casco histórico, non? Comezamos coa recuperación do mercado municipal, da Praza de Abastos, e continuou con ese proxecto de mercados sostibles, gracias ao cal se construíron dous espacios verdes, dous parques infantiles no noso casco histórico, se dotou de mobiliario, de nova sinalética ao casco, e con este proxecto a maiores de crear unhas rutas turísticas, un plan de marca turística, a recuperación do devandito edificio, pois entendemos que a cesión para que a Diputación instaure un museo pois é un plus engadido tanto no eido turístico como no propio eido cultural. Polo tanto, son todo ventaxas e a proposta que se fai é a seguinte. Primeiro e único, aprobar a mutación de manial obxectiva, que é a figura xurídica que rexe este tipo de cesións, polo prazo de 30 anos, por cesión da titularidade dun inmoble de acordo á documentación que figura no anexo 1, que basicamente son cederes os 147 metros cadrados do edificio singular sito na Rúa do Castro número 7. E aproveito tamén a intervención para agradecerlle ao Goberno Provincial que pensara en Betanzos e que facilitara todo o procedimento para poder contar con esta exposición permanente no noso Concello, que a ben seguro que vai a ser outro polo de atracción para visitantes e sobre todo para a veciñanza e para que os nosos nenos e nenas pois seipan e coñezan o que foi e o que é a historia do noso Concello. Nada máis que engadir. Moitas grazas. Concelleiro non adscrito. Señora alcaldesa, buenas noches a todos y a todas. Nos parece muy adecuado, siendo antiguamente Betanzos capital del Reino de Galicia, ceder este edificio por 30 años a la Diputación, en el cual se pondrá una exposición que enseñará a nuestros pequeños la historia de Betanzos. Nada más. Muchas gracias. Moitas grazas. Voceira nacionalista. Moitas grazas, señora alcaldesa. Moi boa noite a todas. Ben, trátase dun trámite necesario para darlle oficialidade a esta cesión do
edificio do antigo cárcere da Deputación da Coruña, que se poida ali instalar esa exposición sobre o antigo Reino de Galiza. E nos, no BNG de Betanzos, queremos recoñecer, como facía o voceiro do equipo de goberno, o labor desenvolvido desde a Deputación da Coruña, en especial desde a área de cultura, que encabeza Natividade González, e sobre todo queríamos facer mención a unha persoa que é a Xavier Campos, compañeiro noso, que puxo todo o seu empeño persoal porque esta exposición, que era unha exposición itinerante, que no seu momento percorreu Galiza, se instalara de maneira definitiva na nosa cidade, na cidade de Betanzos, e que lle dira contido, de alguna maneira, esta outra parte do antigo cárcere de Betanzos. Como non pode ser de outra maneira, o noso voto será favorable. Grazas. Moitas grazas. Voceira popular. Moitas gracias, señora alcaldesa. Boas noites a todos e todas. Pois máis do mismo, como dado que Betanzos foi unha das capitais do antigo Reino de Galicia, parécenos moi axeitado que esta exposición quede aquí permanentemente. A ubicación parécenos tamén moi axeitada, a Rúa do Castro, en Betanzos, pois, como manifestaron os meus compañeiros na Comisión de Programación, o noso voto vai ser favorable. Moitas grazas. Algo que engadir? Nada máis, agradecer o voto favorable dos grupos que así o manifestaron e reiterar o noso agradecemento e apoio da Deputación Provincial da Coruña neste tipo de colaboracións cos noso Concello que se veñan a culminar outros como poden ser o convenio recentemente aprobado neste pleno para dotar dunhas melloras no parque infantil do Pasatempo, o recente convenio para financiar a 25 edición da Feira Franca Medieval, etc. Nada máis que engadir. Moitas grazas. Algo que engadir? Voceira nacionalista, voceira popular. Ben, pois, señor secretario, entendo que este punto se aproba por unanimidade. Pasamos ao punto seguinte. Punto seguinte, o punto cuarto, moción do PP para reclamar ampliación para financiar plans de prevencións das inundacións. Voceira popular, ten a palabra. Moitas gracias, señora alcaldesa, e moi boa noite a todos e a todas. Durante a presentación da nova proposta do Pacto de Estado fronte á emerxencia climática, o presidente do Goberno, Pedro Sánchez, anunciou o mércores 17 de decembro que unha das medidas que implementará nos vindeiros meses o Ministerio para a Transición Ecolóxica e o Reto Demográfico, co propósito de mellorar a resiliencia climática de diferentes zonas de España, será a financiación de plans contra as inundacións en municipios de menos de 5.000 habitantes. Segundo a información divulgada a través dos medios de comunicación, o Goberno Central incidirá no mandato para desenvolver ou actualizar os plans autonómicos e locais para minimizar os riscos en zonas inundables a través da prevención e a limitación de usos do solo e edificacións. O criterio de limitar a menos de 5.000 habitantes o rango poboacional dos concellos que poderán acollerse ao financiamento estatal da elaboración dos devanditos plans representa unha evidente discriminación para municipios como Betanzos que comparten as mesmas necesidades que os concellos máis pequenos e que carecen dos medios e recursos necesarios para a implementación das medidas correspondentes. Polo exposto, o Grupo Municipal Popular no Concello de Betanzos presenta ao Pleno da Corporación a aprobación dos seguintes acordos. 1. Instar ao Goberno Central a ampliar ata os 15.000 habitantes o criterio poboacional para que os concellos poidan acollerse ao financiamento do Goberno Central para a elaboración e actualización de plans de prevención contra as inundacións. 2. Reclamarlle ao Ministerio para a Transición Ecolóxica e o Reto Demográfico que o desenvolvemento da estrategia recollida na proposta deste Pacto de Estado contra a emerxencia climática incorpore a dotación orzamentaria suficiente para desenvolver as medidas preventivas e correctoras que se establezan nos correspondentes plans contra as inundacións. E terceiro e último, facultar a alcaldesa ou ao concelleiro ou concelleira en que designe para levar a bo fin estes acordos. Mais nada. Moitas grazas. Concelleiro non adscrito. Gracias, señora alcaldesa. Entendemos que todo o que sea mejorar Betanzos va a tener nuestro apoyo, como siempre venimos haciendo. En nuestra ciudad tenemos dos zonas que se inundan con frecuencia, la ribera y el puerto. Así, todo lo que sea disponer de dinero para mejorar y evitar estas inundaciones tiene que contar con el beneplácito de todos, de todos. Nuestro voto será favorable, por supuesto. Moitas grazas. Voceira nacionalista. Grazas, boa noite a todas. Pois nada, simplemente decir que nos chama a atención ou que nos parece canto menos curioso que traen este tipo de mocións falando do cambio climático cando fai 4 meses, 5 meses no verán,
Cando tuvemos a vaga de lumes que tuvemos, non había cambio climático e non existían nin cartos para repoblar o monte, nin cartos, nin dotación presupuestaria, como piden aquí, para as brigadas de incendios. Está ben que polo menos recoñezan unha que hai cambio climático e outra que para facer as cousas necesítanse cartos. Negar a realidade cando lle toca á Xunta asumir ese tipo de cuestións, bueno, vese as dúas caras deste Partido Popular que temos en Betanzos. Non podemos esquecer pedirlle cartos ao Estado, pero ao mesmo tempo Augas de Galiza, quen é a institución autonómica que ten que cumprir con este tipo de prevencións, é dicir, hai unha lei, un real decreto, perdón, que é o Real Decreto 27/2023 do 17 de xaneiro, que é este, por si non o coñecen, no que pon que o Plan de Gestión de Riesgos de Inundación foi aprobado o 25 de abril do 2022 con o Comité de Autoridades Competentes, que foi o Consello Rector de Augas de Galiza, e este Real Decreto estipula que eses plans se revisan cada 6 anos, con lo cual non entendemos, aprobouse o 25 de maio do 2022 polo Goberno da Xunta de Galiza. É dicir, pídenlle agora ao Estado unha cousa que non fixeron cando tuveron oportunidade de facela, non o entendo. Sigo sin entender esta maneira que teñen de enliar a xente e de pedir cousas cando realmente os que a teñen que facer son, volvo a insistir, a Xunta de Galiza e o Plan de Costas. Volvo a insistir, ese plan que vostedes piden está feito, está publicado e está recoñecido, con lo cual o noso voto vai en ser en contra, porque non vemos que esta moción teña xeito de nada. Nada máis, grazas. Moitas grazas. Voceiro do Grupo de Goberno. Grazas, señora alcaldesa. Ben, cando falamos de inundacións en Betanzos, non estamos falando de algo puntual nin de nada excepcional. Falamos da combinación de choivas intensas, mareas vivas e dunha realidade climática que está a facer máis frecuentes e máis graves estes episodios, especialmente nas zonas próximas aos nosos ríos. É unha situación ben coñecida pola veciñanza e sufrida en máis dunha ocasión que xera unha evidente preocupación e incerteza cada vez que se repiten estas condicións. Neste sentido, este goberno municipal ten claro cal é o seu papel, que é o de estar ao lado da veciñanza, anticiparse aos problemas e reclamar solucións a quen ten as competencias, sen importar quen goberne noutras administracións. Porque cando hai un risco real ou unha emerxencia, a xente non entende de administracións nin de cores políticas. Simplemente espera respostas. Por iso abordamos esta moción desde a responsabilidade, pero tamén desde a experiencia e desde a memoria. Porque o problema das inundacións en Betanzos, como dicía, non é novo, e tampouco é novo o debate sobre as competencias. Xa falamos disto neste pleno en outras ocasións, de maneira reiterada en sucesivos meses, especialmente nos últimos meses, e sempre chegamos á mesma conclusión. Os concellos acabamos asumindo actuacións e responsabilidades, mentres outras administracións, tendo competencias claras, non actúan nin invisten. No ano 2018, este Concello fixo os deberes. Elaborou e aprobou o seu plan municipal fronte ao risco de inundacións cando así o exixía a normativa e posteriormente actualizouno, demostrando a responsabilidade de anticipación cando está en xogo a seguridade da veciñanza. No ano 2025, a Xunta de Galicia actualiza o plan Inungal, activando en distintas fases de preemerxencia e revisando mapas de risco. Recoñeceu a existencia de zonas de risco en Betanzos, mesmo mediante a instalación simplemente de paneis informativos. Con todo, na actualización de 2025, foi retirado da relación de concellos obrigados a contar cun plan municipal. Unha decisión administrativa que non elimina o risco real nin invalida o traballo feito por este concello. Está ben facer distincións técnicas, pero non está ben que esas distincións sirvan para reducir implicación, retirar apoio ou evitar investimentos precisamente onde o risco sigue existindo. E hai outro dato moi clarificador. Cada vez que o Concello ten que actuar nun río ou regato, xa sexa no Mendo, no Mandeo ou noutros cursos de auga, temos que tramitar autorizacións ante Augas de Galicia e aboar 137 € por cada declaración responsable.
Mentres tanto, a Xunta nin inviste nin mantén os ríos, pero sí cobra o Concello para poder actuar. O Concello traballa, paga e asume responsabilidades, mentres eses recursos non se traducen en investimentos nin en prevención real para Betanzos. A moción que trae o Grupo Popular reclama ao Goberno do Estado máis financiamento para plans de prevención. Como Concello non nos opoñemos. Toda medida que sume recursos, evidentemente, é positiva, pero non podemos aceptar que todo o peso recaia sempre no Estado ou nos concellos, mentres a Xunta de Galicia, con competencias directas en planificación e prevención, queda nun segundo plano. Mais aínda cando o Estado sí realizou investimentos reais en Betanzos, como foi na Nacional 651, na zona da Ribera, onde investiu prácticamente 1 millón de euros e a Xunta de Galicia en ningún momento chegou a investimentos estruturais de maneira equivalentes. Fronte a isto, desde o Concello non queremos quedar só na crítica, queremos facer propostas, achegar solucións e avanzar na corresponsabilidade entre administracións. Porque o que estamos a falar, como dicía anteriormente, da seguridade, anticipación e resposta a situacións reais que afectan aos nosos veciños. Por iso, paso a dar lectura, que o meu compañeiro entregará agora unha emenda que propoñemos aos acordos da moción, co obxectivo de reforzar o papel da Xunta de Galicia no marco do Plan Inugal e dotar os concellos de ferramentas reais. E paso a dar lectura á seguinte proposta. Instar a Xunta de Galicia a que no marco do Plan Inugal habilite mecanismos de apoio financeiro ao Concello en zonas de riscos de inundación, ben mediante unha liña específica de financiamento en concurrencia competitiva ou ben incorporando partidas finalistas no Plan de Cooperación Local que permitan afrontar investimentos preventivos, actuacións de pequena e media entidade e obras necesarias para paliar e reducir os efectos das inundacións, garantindo unha verdadeira corresponsabilidade institucional na prevención do risco. De terse admitida esta emenda por parte do Grupo Socialista, o voto deste grupo será afirmativo. Nada máis nesta primeira intervención. Moitas grazas. Voceira Popular, ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Ben, imos a ir por partes. Voceira do Bloque Nacionalista Galego, eu non falei de cambio climático. Non debo de prestar moita atención nin ao que dixen, que non foi outra cousa que dar lectura textual da moción que xa teñen no seu poder dende hai uns días. Eu o único que dixen é que durante a presentación da nova proposta do Pacto de Estado fronte á emerxencia climática, foi no único momento da miña intervención que falei de emerxencia climática. Polo tanto, non diga o que eu non dixe. Eu non falei de cambio climático, pero bueno, gustalle moito poñer na miña boca cousas que non dixen, pero bueno, está todo grabado e creo que así se pode comprobar. Evidentemente, todos sabemos cales son as competencias de cada un e nós nunca escapamos delas, é dicir, simplemente presentamos unha moción, unha proposta para instar ao Goberno Central, xa que anuncia pois que se vai implementar nos vindeiros meses certas medidas, non? Pois para mellorar esa resiliencia climática en diferentes zonas de España, financiando pois plans para concellos de menos de 5.000 habitantes, pois nos parece fabuloso, é dicir, pois que se lle traslade que Betanzos ten un problemón, porque é un problemón que non só na zona do Porto, na zona da Ribeira, hai outra zona pois que tamén se ve moi afectada dende hai moitos anos, que é a Irabella, ou a Plaza de Enrique IV, e nos últimos tempos ata chegou ata a tolerancia tamén, que é dicir, que cada vez vai collendo máis terreo do que se lle roubou a auga, ao río, neste caso. Polo tanto, nos parece, como decía, unha boa oportunidade pois reclamar o que creemos que é importante para Betanzos, porque é un problema moi gordo, que é certo que non é un problema novo, pero que ano a ano non vai para baixo, é dicir, cada vez hai máis. É dicir, antes todos recordamos pois que podía haber 2 ou 3 inundacións ao longo do ano, e nos últimos anos pois van bastantes máis encadenadas unha a outra. Pero, bueno, vostedes sempre pensan que nós
facemos todo para ir en contra do Estado, para defender a Xunta, este Partido Popular de Betanzos tan malo, que lle dá igual Betanzos, que minte, que alarma, que a súa voceira está máis no Parlamento que en Betanzos, etcétera, etcétera, etcétera. Toda esa retaíla de cousas que, bueno, creo que é tamén bo que algunha vez as poña encima da mesa. Moitas veces non entro nesas provocacións, pero non sei se é por... Igual é por lo meu estado de saúde último, que igual pois me fai, bueno, pois falar con máis verborrea da habitual. Antes non entraban provocacións, pero agora sí. Por exemplo, pois esta voceira ven agora con estas inclemencias do tempo, a carreiras pola carreteira, para chegar ao pleno do Concello de Betanzos, cando tiña abandonando o pleno do Parlamento de Galicia, etcétera, etcétera, etcétera. Sí, quero dicir, as cousas son así, quero dicir, e vostedes moitas veces o din, eu hoxe pois me apetecía decilo, quero dicir, pois non, esta voceira podía estar na súa casa de baixa e está aquí sentada, porque así o decide. Esta voceira tamén podía estar no Parlamento de Galicia sentada e, sin embargo, está aquí sentada. Esa é a responsabilidade desta voceira co seu concello. Isto digo para, bueno, para tratar de deixar de enredar, porque aquí quen enreda non é o Partido Popular, que son outros. Nada máis, agradecer a aqueles que manifestaron o seu voto favorable. Por suposto, o Partido Popular acepta a emenda do PSOE para instar a Xunta de Galicia que faga o que así din. Máis nada. Moitas grazas. Concelleiro non adscrito. Muchas gracias. Como bien dijo nuestra alcaldesa en Fitur, Betanzos es mucho más. Por eso tenemos que luchar por estos y otros problemas que puedan enfriar nuestra ciudad. Olvidarse de partidos e reclamar inversiones a todas... Pídolle, por favor, que non fale cando este falando outro voceiro, que a vostede non a interrumpiu ninguén. Concelleiro non adscrito, ten a palabra. Empiezo otra vez. Por favor. Gracias. Como bien dijo nuestra alcaldesa en Fitur, Betanzos es mucho más. Por eso tenemos que luchar contra estos y otros problemas que puedan enfriar nuestra ciudad. Olvidarse de partidos y reclamar inversiones a todas las administraciones. Nada más. Moitas grazas. Voceira nacionalista. Grazas. Simplemente vou a puntualizar o de emerxencia climática. Emerxencia climática é unha medida adoptada por diversas entidades, ciudades e universidades como resposta á crisis climática. Crisis climática, por si non saben ler tamén, Crisis climática é un cambio climático que se define como a variación do sistema climático terrestre, ou sea, é un cambio climático. Queiran ou non queiran enliar a xente ou modificar o que queiran. Despois, paréceme moi rastrero o victimismo de todos temos vida. Todos vimos correndo o pleno ás 8:30 da tarde e todos temos moitas cousas que facer. E tamén nos gustaría estar na casa e moitas veces non pillamos a baixa por enfermidade porque tamén temos unha correspondencia e unha responsabilidade co Concello. Despois, para nós, por exemplo, atendendo a emenda do Grupo de Goberno, parecenos ben, porque nós o que pedimos é eso, instar a Xunta que asuma as súas competencias, que invirta os cartos no que ten que facer e que se deixe de pedir sin ni siquiera dar e solo recaudar, nada máis. Con lo cual, se admite a emenda do Grupo de Goberno, o noso voto vai ser favorable. Moitas grazas, voceiro do Grupo de Goberno. Gracias, señora alcaldesa. Ben, primeiro que me confundín en unha adenda ao documento, un engadido aos acordos propostos polo Grupo Popular. E ben, celebro que hoxe aquí a portavoz do Grupo Popular diga que Betanzos no sentido do que estamos a falar da moción, do problema das inundacións, que ten un problema moi gordo, que ten un problemón, ambas palabras foron mencionadas por ela mesma, pero, claro, eso coincide tamén un pouco en contra co que vostede acaba de mencionar, dese
que dicía que o papel, o que aquí criticamos que o PP o fai todo mal na Xunta de Galicia, que non aposta por Betanzos, bueno, non teño as palabras anotadas en concreto, pero bueno, fixo aquí, como dixo, vostede unha verborrea de cuestións que, según vostede, lle afectan e que non está de acordo, pode estar máis ou menos de acordo, non? Pero o que sí lle podo decir é que as políticas do Partido Popular na Xunta de Galicia castigan a Betanzos. En este caso tamén, porque, como xa mencionei na primeira intervención, este Concello, no ano 2018, elaborou e aprobou aquí neste pleno un plan contra as inundacións, un plan que foi seguido pola Consellería de Medio Ambiente, que foi renovado, se mal non recordo, no ano 2022, e atopámonos agora no ano 2025 pois con unha nova avaliación por parte da Consellería de Medio Ambiente que reduce ese risco de inundacións para Betanzos. Por tanto, evidentemente, como vostede ben di, pois Betanzos ten un problemón, ten un problema gordo, pero os seus colegas de partido na Xunta de Galicia non o ven así. Quizáis será porque castiguen os veciños de Betanzos con tal de non investir ningún só peso en materia de prevención de inundacións e de incendios e moitas cuestións que xa temos debatido aquí para Betanzos. Creo que non vou entrar noutros debates, evidentemente cada un comparto o que dixo a voceira nacionalista, pois ten as súas situacións persoais e laborais. Nós tamén temos compañeiras que veñen correndo para vir aquí ao pleno e moitas veces non dan chegado porque teñen unha obriga na empresa privada, pero bueno, eu respeto plenamente a súa intervención e simplemente agradecer a quen aceptou esta adenda e, por tanto, o noso voto, sendo así esta moción, será favorable. Nada máis nesta intervención, moitas grazas. Moitas grazas. Eu só quería facer unha reflexión. Falábase no debate desta moción que dun tempo a esta parte é así, debido precisamente á existencia en gran medida dese cambio climático. As inundacións son moito máis frecuentes en Betanzos que eran hai 20 ou 30 anos. Eso estámoslo vendo seguido no noso municipio. É verdade, e tamén hai que recoñecer que gracias a esa inversión que se fixo dende o Ministerio de Fomento no seu momento no barrio da Ribeira, minimizáronse moito as consecuencias das crecidas do río nesta zona e nunca, desde a instalación dese sistema, volveu a ocorrer na medida en que ocurría anos atrás, que non sei se recordan as piraguas pola Nacional na Ribeira. Ben, eu creo que eso é innegable. É verdade, decía a voceira popular, que nos últimos tempos estamos a ver como a auga anega outras zonas que antes non lles ocurría, como o Paseo da Tolerancia, en gran medida a Irabella, e en unha medida moi importante o Porto de Betanzos, donde moitas empresas están a padecer problemas cada vez máis continuados por estas crecidas. Para que ocurra eso, teñen que concurrir varias circunstancias. Evidentemente, a maior é o do cambio climático, pero tamén teñese que conxugar outras como que se produzan chuvias, abran comportas augas arriba, a luna, etc. Todo o que incide nas mareas. O vento, hai nada, o vento foi o causante de que a auga retrocedese e tamén inundase zonas do noso municipio. Betanzos merece un investimento importante de quen ten as competencias na materia. Veciños e empresarios merecen ese investimento para tratar de minimizar, porque a auga non se lle pode poñer comportas e parala. Eso témolo claro. Pero minimizar as consecuencias do cambio climático e destas enxentes é posible. Témolo visto na Ribeira.
Pois eso é o que nos gustaría que se fixera noutras zonas do noso municipio, como o Porto. As perspectivas non son boas, porque cando menos en conversas mantidas en Portos de Galicia por esta alcaldía, pois non ven esa con preocupación esa situación. De feito, o Concello comprometeuse a chegar un proxecto similar ao da zona da Ribeira que creemos que podería servir na zona do Porto tamén. Un sistema de bombeos e de comportas parecido que hai na Ribeira. En fin, o gallá se mude esta impresión de que Betanzos non necesita destes plans contra as inundacións ou deses investimentos para minimizar as súas consecuencias, dende a Xunta de Galicia, que é quen debería facelo, e o gallá, Betanzos, reciba ese impulso. Señora Vázquez, sin entrar noutras consideracións, a nós non nos doe pedirlle ao Goberno Central, o que propón vostede na moción, que é que se amplíe en estas axudas a concellos de máis de 5.000 habitantes, aínda que sexa un goberno da mesma cor política que nos, non nos doe en absoluto, se é bo para Betanzos. O que lle recriminamos a vostede moitas veces, pero con moitos exemplos que están aí, é que cando é a Xunta quen lle hai que solicitar cousas boas para Betanzos, vostede abstense ou vota en contra moitas veces. Eso é o que se lle recrimina, o que eu persoalmente lle recrimino. E eso, ademais, os datos están aí, é innegable. Por tanto, sí, se pode ser que o Goberno Central amplíe, sí, porque sería bo para Betanzos. Sí, outras cousas que ten que facer a Xunta de Galicia en Betanzos, sí, porque será bo para Betanzos. E creo, sinceramente, que ese é o camiño e que esa é a liña que debería seguir toda a corporación e o Partido Popular de Betanzos tamén. Ben, señor secretario, entendo que despois terá que o Partido Popular acepta a adenda presentada polo Partido Socialista e se non entendín mal, con esa adenda todos quedaría aprobado por unanimidade de todos os grupos este punto. Agora sí, ten un minuto. Non, simplemente decir que esta voceira aceptou esa emenda de adición na que se insta a Xunta a apoiar a Betanzos neste caso. Polo tanto, esta voceira tamén lle insiste, lle insta a Xunta a que axude a Betanzos. Simplemente eso, gracias. Sí, neste caso sí, en moitos outros non. En moitos outros non se lle pode pedir que... Estou falando eu. E agora vostede acabou o seu turno e estou falando eu. Noutros casos, vostede ni siquiera votou a favor de que se dote do persoal necesario aos centros educativos de Betanzos, que é, señora voceira do Partido Popular, non lle vou a ler o regulamento dunha sesión plenaria. Cando fala outra persoa, os 16 restantes teñen que escoitar, aínda que non nos guste o que di. Cando vostede falou, ningún compañeiro ou compañeira falou. Agora estou falando eu, antes falaba outro compañeiro. Intentemos manter os turnos de palabra para que nos entendamos. Noutras ocasións, vostedes como grupo, abstivéronse ou votaron en contra de reclamar á Xunta de Galicia melloras para Betanzos. Insisto, eso é innegable, porque os datos están aí. Non mo pode negar. Nesta ocasión, aceptou a adenda. Perfecto. Gracias. Gracias en nome de Betanzos. Punto seguinte. Moción do concelleiro non adscrito relativa ao fomento da vivenda en Betanzos. Concelleiro non adscrito, ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Boas noites a todos os veciños, a todos os membros da corporación. Imos a ler textualmente esta moción, que neste caso é relativa ao fomento da vivenda na nosa cidade. En Betanzos constátase unha necesidade crecente de acceso a solucións habitacionais asequibles, especialmente para xente nova, familias monoparentais e colectivos con maiores dificultades no mercado inmobiliario.
A escaseza de oferta condiciona a capacidade de crecemento da cidade e dificulta a rehabilitación dos seus barrios e do casco histórico. O 3 de decembro de 2025, o presidente da Xunta de Galicia, Alfonso Rueda, anunciou no Pleno do Parlamento de Galicia que o Goberno autonómico incrementará nun 30% as axudas destinadas a que os concellos rehabiliten inmobles municipais en desuso para destinalos a alugueiro social, financiando ata o 95% do custo das obras. O edificio de sindicato, situado na Avenida da Coruña, actualmente sen uso en estado de deterioro, é propiedade da Administración Xeral do Estado. Este inmoble representa unha oportunidade para a súa recuperación con finalidade residencial, contribuindo a ampliar o parque público municipal. Para facelo posible, poderían impulsarse as xestións necesarias ante o Ministerio competente para tramitar a súa cesión ou, de ser o caso, a súa adquisición por parte do Concello, co obxectivo de destinar ao alugueiro social e acollerse ás liñas de financiamento habilitadas pola Xunta de Galicia. Así mesmo, diversos veciños e veciñas teñennos trasladado o seu interese en adaptar baixos e locais sen uso fora do casco histórico para uso residencial. Esta medida permitiría incrementar a disponibilidade de inmobles habitables e contribuir á dinamización urbana en distintas zonas da cidade. A Xunta de Galicia aprobou normativa que posibilita aos concellos autorizar estes cambios de uso, introducindo flexibilidade nos requisitos técnicos e de habitabilidade. En Betanzos existen ademais instrumentos urbanísticos e de rehabilitación como o Plan Especial de Protección e Ordenación do Casco Histórico e a Área de Rehabilitación Integral, que facilitan este tipo de actuacións. A presente moción ten como finalidade promover unha actuación coordinada entre as distintas administracións públicas e o propio Concello, para mellorar o acceso á vivenda tanto mediante a recuperación de edificios públicos como a través da adaptación de baixos en uso, polo que propoñemos ao Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, iniciar as xestións necesarias ante a Administración Xeral do Estado para tramitar a cesión gratuita ou, de ser preciso, a adquisición do edificio de sindicatos, co obxectivo de destinalo ao alugueiro social e a súa rehabilitación. Segundo, encargar aos servicios técnicos municipais a avaliación do edificio de sindicatos e a elaboración dun estudo de viabilidade para a súa recuperación con uso residencial, tendo en conta as axudas e liñas de financiamento ofrecidas pola Xunta de Galicia. Terceiro, impulsar os trámites urbanísticos municipais necesarios para permitir a adaptación de baixos e locais en uso para uso residencial, tanto no casco histórico como no resto da cidade, de acordo coa normativa autonómica vixente con os instrumentos urbanísticos municipais existentes. Cuarto, coordinarse coa Xunta de Galicia para aproveitar as axudas destinadas á rehabilitación e cambio de uso de inmobles, facilitando a presentación de proxectos e a súa tramitación. E quinto e último, promover accións de información e apoio á veciñanza interesada en recuperar baixos ou locais en uso para uso residencial, incluindo asesoramento técnico e acompañamento nos trámites municipais. Nada máis nesta primeira intervención, moitas gracias. Moitas grazas. Voceira nacionalista ten a palabra. Grazas. Bueno, pois a boas horas se lles acorda pedir a cesión do edificio de sindicatos, cando dende o BNG levamos décadas solicitando que se ceda este edificio ou que se venda por un precio simbólico. O Concello chegou a un acordo, e iso aclararán despois, chegou a un acordo co Estado de 280 e pico mil euros e ese acordo paralizouse por mor da Xunta de Galiza. Agora, según temos entendido, volveuse a retomar ese tipo de xestións. Insisto, eso terán que explicarlo dende o grupo de goberno. O edificio, en principio, xa ten un uso pensado, e máis, díxose neste pleno, é dicir, ese edificio está pensado para albergar a policía local e as asociacións culturais e de veciños. Nesta mesma moción piden vostedes a adaptación de baixos de vivendas. Acabamos de debatir na moción anterior as inundacións que sufre Betanzos. Creemos que non é, o máis acaecido para o noso pobo, a verdad, non creemos que sea o máis recomendable. A parte, Betanzos ten, segundo as últimas estatísticas, un 32% de vivenda baleira, é dicir, o problema non é a ausencia de vivenda, o problema é a posta en mercado desa vivenda baleira. Ese é o debate que se debe de dar, non é o debate de si construímos nos baixos ou deixamos de construir. O debate é a que se está dedicando esa vivenda, por que non se está poñendo no mercado. Esta moción o único que pretende é tapar o sol con un dedo, é dicir, buscar parches para o problema da vivenda, cando en Betanzos os problemas son outros. A non rehabilitación das vivendas do casco histórico, que todos sabemos, e a posta no mercado de vivendas de uso turístico de maneira ilegal. É dicir, esas vivendas poderían dedicarse a fins de usos familiares. Ese é o debate que deberíamos de dar, e non donde se queren meter en baixos comerciais
e en sitios e zonas asolagados que se poden inundar calquer día. Volvo a insistir, falábamos na moción anterior que estas inundacións non van ir a millor, que todavía van a ir a peor. E vostedes piden construir nos baixos das vivendas. Non o entendemos. O único co que podemos estar de acordo é co de coordinarse ca Xunta de Galicia para aproveitar as axudas destinadas á rehabilitación e ao cambio de uso dos inmobles. Si se pode votar por puntos, nos votaremos ese único punto a favor e o resto en contra. Grazas. Moitas grazas. Te toca, non? Voceira popular, ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa, e boa noite a todos e a todas. Ben, pois dende este grupo non nos parece unha mala idea a proposta que se trae hoxe a pleno. É evidente que igual que no resto de España, pois en Betanzos tamén temos certos problemas co acceso á vivenda. Pero temos certas dúbidas de que este sexa o mellor uso para este edificio. Non por nada, senón tendo en conta a situación económica do Concello, non sabemos se se podería asumir unha inversión deste calibre, aínda tendo en conta as axudas mencionadas na moción, non? É certo que a Xunta ofrece axudas para proxectos como este, tal e como indica na moción, que ata agora nunca se solicitaron, e que este grupo trouxo a pleno tamén para, bueno, algo parecido para rehabilitar a Casa Gótica no seu momento. Pero, como ben dicía a concelleira do Bloque Nacionalista Galego, pois gustaríanos ter máis información sobre o estado da compra deste edificio e o que pasará con el. Máis nada, moitas gracias. Voceiro do Grupo de Goberno, ten a palabra. Ben, grazas. Primeiro vamos a centrar na moción e nos puntos que se formulan por parte do grupo dos non escritos e despois trataré de explicar a situación da venta do edificio, pero, bueno, máis ou menos xa puxo luz sobre blanco a voceira do Bloque Nacionalista Galego, pero trataré de explicalo. Ben, a vivenda é un dos grandes problemas e dos grandes retos que temos as cidades e as vilas, e Betanzos non é unha excepción. Compartimos dende este grupo de goberno preocupación polo acceso a solucións habitacionais dignas e asequibles, especialmente para esos colectivos que citan na súa moción, a mocidade, a familias monoparentais ou a colectivos con maiores dificultades económicas ou dificultades sociais. Pero tamén é importante que cando facemos algún tipo de proposta deste tipo que se faga con rigor, con coñecemento técnico e, sobre todo, sin crear falsas expectativas. Non dudamos das boas intencións desta moción, pero contén varios supostos nos que non se achusta nin a realidade urbanística, nin ao traballo que se está a desenvolver, nin a realidade da legislación do Estado. Sobre a cuestión que falan de impulsar os trámites urbanísticos para convertir baixos en uso residencial, pois a día de hoxe entendemos que non hai que levar a cabo ningún impulso porque xa se está a facer. A datación de baixos e locais en uso para a vivenda, dende o Concello de Betanzos xa se están a autorizar estes cambios desde hai anos, sempre que se cumpran as condicións técnicas establecidas no Decreto 29/2010. É dicir, antes de que se redactase, se aprobase a lei autonómica pola Xunta de Galicia. Polo tanto, todas as licencias outorgadas que cumpren con este Real Decreto 29/2010 pois foron informadas de forma favorable por parte deste Concello e son varios os baixos que se convertiron en vivendas. Non existe ningún bloqueo municipal, é un número reducido de solicitudes e, xa digo e reitero, ningunha foi denegada cando se cumpriron cos requisitos técnicos. Polo tanto, impulsar algo que se está facendo pode levar a confusión, o Concello cumpre, facilita e autoriza, reitero, sempre que a normativa o permite. Sobre a cesión do edificio de sindicatos. Ben, primeiro, a parcela onde se encontra o devandito edificio nas actuais normas subsidiarias ten un uso dotacional, polo tanto non se poden construir vivendas nesa parcela. No novo plan xeral que está aprobado de forma inicial e pendente de aprobación provisional, máis do mesmo, está dentro dun ámbito de actuación no que esa parcela pois é tamén equipamento dotacional.
como é coñecidos por todos e por todas, ben, se podería facer un plan parcial modificando as normas subsidiarias ou modificando no seu momento o plan xeral para recalificar o terreno e, en vez de ter ese uso dotacional, ter un uso residencial. Poñéndonos na parte máis optimista e que é que a Administración autonómica autorizase o devandito cambio, incluso que os técnicos municipais o informaran de forma favorable, que o dubido, nese momento, cando esa parcela fose calificada como uso residencial, íamos a seguir tendo o mesmo problema, que é o problema de orixen e que foi tamén obxecto de debate aquí en multitud de ocasións cando se falaba de cesión ou cando se falaba de venta da edificación. Este inmoble procede do patrimonio sindical acumulado, é dicir, na época da dictadura, na época franquista, se crea un sindicato da dictadura, que incauta todos os bens dos sindicatos democráticos e cando volve a democracia ao noso país se leva a cabo a Lei 4/1986 que regula todo ese patrimonio sindical acumulado. Polo tanto, este edificio está adscrito a esa lei e ten unha finalidade concreta que só se pode ceder para levar a cabo a actividade sindical e empresarial neles. Polo tanto, non son bens disponibles para políticas urbanísticas ordinarias, só pode destinarse, como decía, a actividade sindical, a actividade empresarial representativa, a formación, asesoría, oficinas, arquivo e reunións destas entidades sindicais e a vivenda incluída, a vivenda protegida non figura entre os usos permitidos para este tipo de edificacións que forman parte dese patrimonio sindical acumulado. E nos poñemos tamén noutra cuestión moi optimista, a desafección da edificación. Se podería desafectar por perda de utilidade pública para a súa función sindical empresarial, que é no trámite no que estamos agora, é dicir, unha vez que non o poden ceder porque é patrimonio sindical acumulado e non o Concello non é un sindicato, nin un órgano, unha asociación empresarial, pois poderíamos chegar a un acordo co Ministerio para esa desafección. É un trámite extraordinario, requiere unha justificación moi sólida, pero non se utiliza para a vivenda protegida e non pode facerse a pedimento dun particular ou promotor. Por lo tanto, esa desafección se fixo mediante unha solicitude por parte do Concello. E aquí é onde quero aclarar a situación do edificio. Houve unha tasación inicial por parte do Ministerio de Traballo que rondaba os 355.000 euros, o Concello fixo unha tasación particular na que tamén poñía de manifesto que esos terrenos foron donados por parte do Concello ao Estado e para que se construíra esa edificación e, polo tanto, habería que descontar ese importe do solar que tampouco foi admitido. O Ministerio de Traballo fixo unha tasación de entorno que estaba en 284.000 euros, chegouse ao acordo para a venta e o pagamento fraccionado do ben, e cando o expediente se estaba tramitando apareceu que parte da edificación estaba afectada pola Xunta de Galicia, concretamente a planta superior onde no seu momento tivo as súas oficinas a Asociación de Comerciantes e Empresarios ACEBE. Polo tanto, para poder continuar co expediente se necesitaba o visto e prace da Administración Autonómica. Este visto prace demorouse e polos motivos que fose, me imagino que pola carga administrativa, e caducou o expediente, polo tanto nos tivemos que retrotraer ao principio, pasaron os anos e polo tanto esa tasación de 274.000 euros a día de hoxe xa non é esa, porque teñen que actualizala debido ao paso do tempo e as cuestións e inclemencias que sufriu o edificio, polo cal tememos que a inversión vai a ser maior, pero o precio de tasación vai a ser menor. Polo tanto, o expediente volveuse a abrir e a ver se somos quen de conseguir unha vez por todas pois finalizar o trámite. O que sí temos que concluir é que o destino residencial dese ben é incompatible, polo tanto, nos fagamos con el ou non o que non se pode destinar para vivendas. Continuando co que formulan na moción e xa para rematar,
sobre a cuestión da problemática que existe na vivenda en toda a comunidade autónoma, en toda a nación e evidentemente en Betanzos, pois estamos a dar varios pasos. Falouse aquí, creo que foi o Partido Popular que trouxo no seu momento que se elaborase por parte do goberno local a creación dunha ordenanza de vivendas de uso turístico, e xa informamos en varias ocasións que está pendente de finalizar, se está a Secretaría traballando a reo e a ten prácticamente ultimada, é unha regulación novedosa e evidentemente pois estamos tratando de adaptar ese texto á idiosincrasia do noso Concello. E dous instrumentos importantísimos, non, de ordenación urbanística do Concello, Plan Xeral e o Plan Especial de Protección do Casco Histórico. Esperamos que en próximas datas e non moi lonxanas, nun mes, dous, poidamos traer a tramitación plenaria os dous documentos. Polo tanto, o que veño dicindo, altura de miras, e esperemos que quede desbloqueado para que a nosa veciñanza pois poda dispoñer e poder ter un instrumento moderno e adaptado á legislación actual e aos novos tempos para poder levar a cabo o desenvolvemento vital da nosa cidade. E sobre outra cuestión a que estamos traballando, pois é o reforzo inmediato da Oficina de Rehabilitación. Esta conta con unha baixa de longa duración e unha vacante producida por unha permuta non, porque un funcionario que estaba ocupando praza con titularidade aquí no Concello, pois marchou para outro Concello, posto que aprobou unha oposición nese Concello, concretamente no Concello da súa residencia, quedou vacante a praza e, debido a que a Diputación Provincial da Coruña creou unhas listas de sustitución para os concellos da provincia para dar cobertura mediante técnicos e técnicas para arquitectos e arquitectos técnicos dos concellos, pois aprobamos neste pleno recentemente a tramitación dun convenio. A Deputación Provincial da Coruña o luns contestou de que cumpríamos todos os requisitos, de que habíamos entrado dentro dos primeiros concellos da provincia en solicitar a devandita participación e xa nos asignan a un técnico. Por lo tanto, eu creo que se vai a materializar durante o mes de febreiro a cobertura desa praza e poderemos xa dotar novamente con persoal na oficina de rehabilitación para tratar de dar esa información e axudar a tramitar diversas trámites administrativos urbanísticos para que os nosos veciños e as nosas veciñas pois podan levar a cabo obras e melloras de recuperación. Polo tanto, non podemos votar no seu conxunto de forma favorable esta moción porque estaríamos pois creando falsas expectativas que non podemos cumprir. Polo tanto, se eliminan os dous primeiros puntos, a votamos de forma favorable. Se non pedimos que, dado que estamos a falar dunha cuestión importante, que se vote de forma separada e apoiaríamos o 3, o 4 e o 5. Nada máis que engadir. Moitas grazas, concelleiro non adscrito. Grazas, señora alcaldesa. Ben, empezando polo primeiro para a votación, non imos a eliminar os puntos propostos da moción, máis que nada porque nos presentamos esta proposta, entón entendemos que a nosa idea non coincide coa súa, pero sí que non temos ningún inconvinte, como xa solicitou o BNG máis o grupo de goberno, en votar por puntos, non hai ningún problema. Ben, imos por partes. Primeiro vou me referir ás apreciacións que fixeron sobre o uso, sobre o cambio de uso dos baixos. Ben, voceira do BNG, falame vostede das inundacións. Bueno, pero é que Betanzos non é só zonas inundables, non sei. Nos traemos isto aquí porque hai veciños que de verdade nos piden que poidamos debatir este tema dos cambios de uso dos baixos neste pleno. Non porque non se poida facer, senón porque sí que se están a encontrar con serios problemas para levar a cabo estes cambios de uso. Entonces, o que pedimos nós é apoio técnico e, sobre todo, alixeirar eses trámites, non? Que parece moitas veces que xa toda esa problemática ven dada polos trámites que hai que afrontar, non? Pero digo eu, que veciños de Saavedra Meneses, da rúa Rosalía de Castro, da rúa Castelao, por exemplo, que se me ocurre agora, non van a ter problemas coas inundacións. É dicir, parece unha excusa pois moi vaga. No tema do edificio de sindicatos,
Non consideramos que o uso residencial sea incompatible con este edificio. Entendemos que o goberno local ten os seus plans e ten a súa proposta para este edificio, pero o mesmo voceiro desplegou, poñendo como que eran un pouco uns trámites prácticamente imposibles, vías que poden ser unha forma de desafección deste edificio, de que sí que se poida destinar ao que propoñemos nesta moción. Nos instamos a que, se sale aprobado, cumplan o punto 2 e pregunten aos técnicos municipais, que les elaboren un informe e que nos digan se de verdade isto é posible. Evidentemente, vostedes xa teñen planificado un uso para este edificio, pero a nosa proposta é diferente. É verdade, como dicía a voceira do Partido Popular, que evidentemente pode ser un montante de cartos importante a asumir por este Concello, xa, como todos sabemos, nunha situación económica delicada, mas o mesmo voceiro do Grupo de Goberno acaba de decir que a disposición é facer esa inversión neste edificio, en que pase a formar parte do patrimonio municipal. Nos propoñemos este uso e logo ese cambio de uso a residencial, o 95% da obra estaría financiada pola Xunta de Galicia. Esta é a nosa idea, esta é a nosa proposta, entendemos que non concorde coa do goberno municipal, pero está ben ter diversidade de opinións. Nada máis, moitas gracias. Moitas grazas, voceira nacionalista. Grazas. Pois eu tamén lle vou puntualizar, non só se inundan os baixos que están ao lado dos ríos, a auga corre torrencialmente polas costas abaixo tamén e métese dentro dos baixos tamén das casas, con lo cual non significa que en Saavedra Meneses ou donde diga vostede non poida haber unha inundación porque haxa unhas chuvias torrenciais que baixen pola costa, e que as explicacións que dá son un pouco peregrinas. E despois, se hai veciños que teñen problemas con eses baixos para adecualos ou para poder utilizalos como vivenda, como xa explicou o compañeiro do Grupo de Goberno, estáse a facer, con lo cual, se teñen problemas para adecualos, será porque hai un risco sobre esos baixos. Volvo a insistir, a auga non entra solo polo río, nada máis. Grazas. Moitas grazas, voceira popular. Máis nada. Voceiro socialista. Si, nada, puntualizar algunhas das afirmacións, das apreciacións que se fixeron aquí, estas manifestacións. Non é que teñamos unha idea distinta que vostedes sobre o edificio de sindicatos. Nos temos unha idea que é legal e vostedes teñen unha idea que non é legal. Vostedes están propoñendo que se fagan vivendas e o problema non está na cualificación urbanística, que tamén, pero eso é salvable, evidentemente. Podería ser salvable, pero o punto de partida é que é un edificio que é patrimonio sindical acumulado e a desafección non permite destinalo a vivendas. Non é que o diga eu, nin é que o pense eu, nin é que me escude niso, é que é así a legislación. Legislación antiga, ven do ano 86, pero se exploraron todas as vías para poder ter a edificación en cesión, imposible, ten que ser mediante esa compra, se pode desafectar, é un trámite arduo e complicado, non me estou escudando nel, porque ese trámite xa o fixemos, e xa chegamos prácticamente a casilla final e houve que retrotraer por esa cuestión administrativa do visto prace da administración autonómica. Pero que non é posible destinala nin a vivenda libre, nin a vivenda en promoción, nin a vivenda en protección. E que é máis, aínda que levemos a cabo que esa edificación se destine para asociacións culturais, deportivas, po tecido asociativo municipal e incluso para a sede da Policía Local, temos por lei que reservar un espacio dentro da edificación para a libre disposición das entidades sindicais que obteñan maior representación e representatividade. Polo tanto, non se pode construir aí vivenda porque o edificio ten esa carga, é patrimonio sindical acumulado e mentras a lei non mude non o podemos facer. Polo tanto, apoiar esa iniciativa é engañar a nosa veciñanza. É engañar a nosa veciñanza, porque non podemos votar algo e tan sensible
como é a vivenda, que sabemos que é irrealizable por legislación. Por lo tanto, non é que teñamos unha idea distinta que vostedes, é que somos consecuentes e queremos sempre actuar con seriedade e máis neste aspecto. Sobre esos serios problemas que conta de veciños e de veciñas a hora de pedir licencia urbanística para convertir baixos en vivendas, problema ningún. Teñen o mismo problema, poden ter o mismo problema que un veciño do casco histórico que teña unha casa protexida e quera cambiar unha galería de madeira por unha galería de aluminio ou de PVC, que non poden por legislación. Polo tanto, os problemas que se dan na conversión de baixos ou baixos comerciais en vivenda son legais. Si cumple, non teñen ningún tipo de problema. E máis, tuvemos un atasco importante no Departamento de Urbanismo a hora de outorgar licencias, pero as declaracións previas as estamos outorgando en 2 días e as licencias de obra están ao día. Sempre cando se cumpra cos requerimentos que se fan dende un Departamento de Urbanismo. Polo tanto, cando chega ao Concello unha licencia para convertir un baixo en vivenda, sempre que cumpra ca legislación estatal e cas normas de habitabilidade, non teñen ningún tipo de inconveniente. Cando teñen inconveniente? Pois cando se presenta un proxecto no que non cumple ca lei de habitabilidade ou cando se presenta un proxecto que non se pode adecuar os metros cadrados dese baixo aos metros cadrados que solicita e que se teñen en conta na normativa estatal e autonómica. Polo tanto, non se pon ningún tipo de impedimento. E sobre ese 95% financiado pola Xunta de Galicia, pois, ojalá o vexa eu algún día, que temos algún tipo de subvención financiando o 95% dunha actuación no noso Concello, pero nós vamos a seguir insistindo. Que hai axuda, sí, sempre as solicitamos. Falaba a voceira do Partido Popular sobre unha proposta da Casa Gótica, sí, pois ese préstamo que daba o Instituto Galego de Vivenda solo, os solicitamos, son esos 550.000 euros que se destinaron para a segunda fase do documento de donas, que xa ten o visto bon de patrimonio e que licitaremos en breve. Por certo, e para tamén poñerle luz e que os veciños e as veciñas seipan de onde saen estos fondos. Esos 550.000 euros que nos dá mediante un préstamo a Xunta de Galicia, pois salen dos avales que os veciños e veciñas de toda Galicia, cando alugan unha vivenda e teñen que presentar un aval ao Instituto Galego de Vivenda solo, ese aval se deposita no instituto ou depositan nun banco e con esos cartos crean esa liña de crédito. Por lo tanto, é unha figura ben pensado. A verdad que hai veces que analizo as restriccións que nos poñen os concellos dende as intervencións para dar unha subvención de 3.000 euros a unha entidade e cando se permiten facer este tipo de maniobras económicas que son totalmente legais e a nos veunos ben. Ora, tampouco moi ético non me parece, pero bueno, quería tamén comentalo. Bueno, rematado o debate, entendo que aceptan votar a moción por puntos, así que, señor secretario, que se someta a moción a votación por puntos. Vale. Ten a moción? Sí, mellor, porque senón teño que buscarla. Bien, o punto primeiro, se queredes, vola leo, para que... Bueno, non fai falta. Vale. O punto primeiro, votos en contra, abstencións, votos a favor. O punto segundo, votos en contra, abstencións, votos a favor. Creo que o seguinte xa hai unanimidade, pero bueno, punto terceiro, votos en contra, tamén hai, vale, 2. Abstencións, votos a favor. O punto cuarto, votos en contra, abstencións, votos a favor. E o punto quinto, votos en contra, abstencións e votos a favor. Vale. Ben, perfecto. A ver se o digo ben, o primeiro e o segundo punto quedan rexeitados co voto favorable dos concelleiros non adscritos e o voto en contra de Partido Popular, BNG e Partido Socialista. O punto terceiro
queda aprobado co voto en contra do Bloque Nacionalista Galego. O punto cuarto queda aprobado por unanimidade e o punto quinto queda aprobado co voto en contra do Bloque Nacionalista Galego. Para que conste en acta. Pasamos ao punto seguinte. Sí, un segundiño que o estaba anotando. Perdoade, a ver, imos ao seguinte punto, que xa o punto sexto, a moción do BNG sobre atención no Centro de Especialidades de Betanzos. Voceira nacionalista ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. A realidade que actualmente padece Galiza no referente ao estado da atención sanitaria deixa ver a día de hoxe un completo deterioro da súa sanidade pública. Un deterioro que ten a súa orixe en máis de 15 anos de recortes e privatizacións por parte da Xunta de Galiza. De feito, só en atención primaria, o orzamento reduciuse unha media de 200 millóns anuais se tomamos como ano de referencia o 2009. A política sistemática de recortes en atención primaria ten consecuencias que lle afectan á saúde das persoas, listas de espera de ata 15 días para poder ter unha cita presencial nos centros de saúde, PACs sen persoal médico, miles e miles de crianzas sen persoal de pediatría asignado, ou que as persoas doentes teñan que soportar urxencias hospitalarias saturadas con horas e horas de espera para recibir atención médica. No caso concreto do Centro de Especialidades de Betanzos, ao longo dos últimos meses as usuarias acostumáronse a ter que agardar máis dunha semana para ter cita no seu médico de cabeceira ou no seu pediatra. Unha espera que superou as 2 semanas durante o Nadal e que se mantén a día de hoxe nos 12 ou 15 días para obter esa cita de atención primaria. Sabemos, a SEMADE, que 3 facultativos do Centro de Saúde se acaban de xubilar e que a Xunta non está a cubrir de maneira inmediata as prazas vacantes. É unha situación que, unida á ausencia de outras prazas que non se cobren, como a de xinecoloxía, ou a falta de persoal sustituto nas épocas de vacacións, leva a saturación do PAC e das urxencias do Choaque do Hospital Teresa Herrera. A Xunta destinaba en 2023 un 14% do gasto sanitario a atención primaria, moi lonxe do 25% que recomenda a Organización Mundial da Saúde. Estas cifras fan que Galiza sexa das últimas do Estado en gasto de atención primaria. Esta situación provoca unha evidente preocupación na sociedade que se traduciu en masivas movilizacións cidadás que deixan patente que a Xunta ten que mudar a súa política sanitaria e que é preciso apostar pola atención primaria, o verdadeiro corazón do sistema sanitario. E por todo isto sometemos a debate e aprobación a seguinte moción, propoñendo os seguintes acordos. En primeiro lugar, instar a Xunta de Galiza a cubrir as plazas vacantes no Centro de Especialidades de Betanzos e a dotar de maneira axeitada o Centro de Especialidades para que este ofreza un servizo axeitado á veciñanza. En segundo lugar, instar a Xunta de Galiza a adoptar medidas urxentes para recuperar e fortalecer a atención primaria, dotando do orzamento necesario. En terceiro lugar, facultar a Alcaldía e a Concelleira en quen delegar a tomar cantas medidas sexan necesarias para cumprir estes acordos. Grazas por a atención. Moitas grazas. Concelleiro non ha escrito. Gracias, señora alcaldesa. Nuestros vecinos nos pueden estar esperando para una cita semanas y si hablamos de especialidades, los tiempos de espera aumentan considerablemente, por lo cual vemos muy razonable el fondo de esta moción para cubrir dichos puestos necesarios para el bienestar de todos. Nada más. Moitas grazas. Voceira popular ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Ben, creo que todos podemos compartir que hai unha escasez manifesta de profesionais sanitarios no conxunto do Estado. Non solamente en Betanzos, pois pola escaseza, como decía, da disponibilidade para ser contratados, especialmente nos períodos vacacionais. Por iso, pois, nesos períodos, pois, a asistencia é asumida polo resto dos profesionais do centro previo plan de traballo que se distribúe no centro. E sempre que hai posibilidade e disponibilidade para contratar persoal sustituto, como ocorre en outras categorías, pois así se fai. Non así no caso dos médicos, que, como decía, pois todos sabemos o problema que hai. Dito isto, pois somos coñecedores, evidentemente, das recentes xubilacións. É algo que, evidentemente, é preocupante porque hai pois un tapón, lóxicamente, porque, mentras non se cubran esas plazas, pois ten que atender pois o resto do cupo, digamos, pois o resto dos profesionais que hai no centro de saúde. Pero ben, eso vai a quedar solucionado porque
Recentemente se fixo unha oferta pública de emprego e un concurso de traslados e, polo tanto, quedarán cubertas máis pronto que tarde todas as plazas que están vacantes no Centro de Saúde de Betanzos, así como as recentes xubilacións. Polo tanto, evidentemente, estamos de acordo con parte da proposta que fai o Bloque Nacionalista Galego, porque eso, como decía, pois máis pronto que tarde se vai a solucionar. O que non podemos compartir é que nos digan que os orzamentos dos Sergas con respecto á atención primaria descenderon facendo unha comparativa entre o ano 2009 e o ano 2026, porque no ano 2009 para a atención primaria adicábanse 1.436 millóns de euros e no recente ano, no ano 2026, serán ou son 1.747 millóns de euros, o que significa un 21,6% máis, pois algo máis de 300 millóns de euros anuais para a atención primaria. Si é certo que hubo algún ano polo medio, no 12 ou no 17, que si descendeu, pero si facemos a comparativa 2009, que foi o que citou a voceira do Bloque Nacionalista Galego, repito, 1.436 millóns de euros e no ano 2026, no actual, 1.747 millóns de euros. Polo tanto, como decía, compartimos a preocupación por esa falta de profesionais recentemente que, como decía, serán cubertas todas as prazas a través da oferta pública de emprego dos Sergas, así como do concurso de traslados, pero non podemos compartir a segunda parte da moción na que, o segundo acordo, digamos, no que se fai referencia a adoptar medidas urxentes para recuperar e fortalecer a atención primaria, porque, como acabo de decir, pois hai unha evolución ascendente, dende os últimos anos para aquí. Polo tanto, pois nos solicitamos a votación por puntos e nos gustaría que nos aclararan se pois a van a aceptar ou non. Máis nada, moitas grazas. Moitas grazas. Voceiro socialista, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, a moción que presenta o Grupo Nacionalista e que compartimos sin dúbida, pois pon o foco nun problema que a veciñanza de Betanzos coñece ben, a situación do noso centro de especialidades e en xeral a atención primaria en Galicia. É importante dicilo con claridade, a atención primaria está nun momento crítico e non por falta de profesionais formados e non por falta de planificación e por falta de compromiso da Xunta de Galicia durante máis dunha década. Levamos anos vendo como se deteriora o primeiro nivel asistencial, listas de espera de máis de 10 ou 15 días para unha cita presencial, pediatría insuficiente, xubilacións que non se cobren, PAC saturados e profesionais esgotados. E isto non é unha percepción, é unha realidade que afecta directamente á saúde da cidadanía e que se agrava nas comarcas como a nosa. Compre lembrar que a atención primaria é o corazón do sistema sanitario. Se falta a porta de entrada, colapsa todo o resto. Urxencias hospitalarias, consultas de especialidades, tempos de diagnóstico, e en Galicia a falta de investimento de planificación da Xunta está a provocar exactamente iso. As consecuencias que estamos a sufrir en Betanzos, pois o estamos vendo durante os últimos meses. Xubilacións e sustitucións inmediatas, prazas sin cubrir, esperas excesivas para ver o médico de cabeceira ou a pediatra e un PAC que absorbe unha presión asistencial que non lle corresponde. Todo isto repercute tamén nas urxencias do Choaque do Teres Herrera, que reciben pacientes que deberían ser atendidos no primeiro nivel. Un dato claro e evidente do que estou a falar, pois é o que destina a Xunta de Galicia dentro do gasto sanitario a atención primaria. A Organización Mundial da Saúde recomenda que este gasto se sitúe no 25% e a realidade é que se está a destinar o 14%. Por lo tanto, con este nivel de investimento é imposible garantir un servicio á altura do que a cidadanía merece. E sobre a apreciación que facían sobre o gasto sanitario dentro dos orzamentos da Xunta de Galicia, evidentemente, se o compara co 2009, cuantitativamente son 300 millóns de euros que creceu o investimento polos datos que acaba de decir. Pero teña en conta que os orzamentos iniciais da Xunta de Galicia no ano 2009 eran de 10.000 millóns de euros e os do ano 2026 son de 14.000 millóns de euros. Polo tanto, esa subida de 300 millóns de euros dista moito de onde tiñan que estar, porque
1.100 millóns de euros do ano 2009 para nada son 1.100 millóns de euros do ano 2026, con todo o crecemento dos custes, xa non de materiais, sino sobre todo salariais. Polo tanto, miren onde estaba o salario mínimo interprofesional no ano 2009 e onde está no ano 2026, que creo que está casi no dobre. Evidentemente, non só o salario mínimo, que todos os salarios subiron, e as cotizacións, e en resumen, os custos da vida e do día a día. Polo tanto, se investe menos porcentualmente no ano 2026 do que se investía no ano 2009. E, polo tanto, isto quen o paga? Pois os veciños e as veciñas, que temos que acudir ao centro de saúde donde as coberturas non se están a dar e, polo tanto, se sufren. E nós vamos a votar de forma favorable esta moción, como tamén vamos a votar de forma favorable as dúas mocións seguintes que hai sobre tamén a falta de profesionais nas oficinas da Seguridade Social, que ainda que evidentemente é competencia do Estado, pero estamos ante un problema similar. A non cobertura dos postos de traballo, pois estamos a sufrir os veciños e as veciñas, e este goberno municipal sempre estará ao fronte das propostas que se leven a cabo para corrixir esta situación e para que a veciñanza de Betanzos pois poida disfrutar do que merece e das necesidades as que teñen dereito, que se cubran coa mellor calidade posible. Nada máis que engadir. Moitas grazas. Voceira popular. Non, xa, perdón. Xa dimos as dúas voz. Unha. Tócalle voz. Madre mía, disculpas. Perdíme por un momento. Voceira nacionalista, ten a palabra. Non pasou nada. Moitas grazas. Ben, poñámonos serias. Ben, este é un problema que non é novo, é dicir, xa o debatemos con anterioridade en sesións plenarias, é un problema que está en boca da veciñanza non só en Betanzos, senón a todos os niveis, e que ademais é que se está agravando continuamente, é dicir, se realmente se está facendo un investimento cada vez crecente na atención primaria, como é posible que ese investimento non luza? É dicir, hai un aumento no orzamento real de atención primaria, non no grosso, non nos números grosos, non, na atención sanitaria en atención primaria. Aí realmente está aumentando ese orzamento, realmente se está vendo unha mellora na atención sanitaria a cidadanía? Pois descúlpenme, pero que non se ve. Se o hai é completamente insuficiente e a xente que acude aos centros de saúde, desde logo, non é consciente de que mellorara. E por qué? Pois porque non hai vontade, porque se pode dicir que non hai médicos, pero daquela onde van? Porque temos un sistema universitario que forma médicos. Un sistema universitario que depende da Xunta de Galiza, é dicir, se quixeran aumentar as prazas de persoal médico, poderíase. Onde van os médicos? Por que marchan de Galiza? Porque igual tamén podemos abrir ese melón. Se o orzamento sanitario fora suficiente, igual poderíamos pagarle suficientemente aos médicos e non estarían explotados laboralmente, non marcharían a buscarse as castañas a outros lugares. Poderíamos falar diso, ou non estarían continuamente en folgas, como estamos vendo últimamente nas noticias. É dicir, o persoal médico, nin en atención primaria, nin no resto dos chanzos do sistema sanitario, non están contentos coas súas condicións laborais. E isto repercute na cidadanía. Porque é un problema que lle afecta a todo o sistema sanitario. Porque se unha persoa non ten cita en 14 días no seu centro de saúde, vaise ao PAC. Porque, obviamente, se eu estou enferma non vou ir ao médico dentro de 14 días. Porque igual polo camiño perdín a vida. E se non teño, se vou ao PAC, saturo, e o tempo de atención aos veciños e ás veciñas multiplícase. E se o tempo de atención aos veciños se multiplica, vou ao CHUAC. E seguimos ao CHUAC todos, por cuestións polas que non debemos de ir ao CHUAC, que nós sabémolo, pero temos unha necesidade. Ao final, o que creamos é unha sensación de colapso, de saturación, que é patente, palpable, en calquera lugar onde se fale deste tema. E así estamos, coa sensación de que vayamos onde vayamos, a un centro de saúde, ao PAC ou a urxencias, temos os centros sanitarios completamente ateigados, con persoal completamente desbordado e farto. Como deixan ver nas súas manifestacións públicas, están fartos de soster sobre o seu lombo un sistema que nunca lles devolve nada do que les entregan no seu día a día. E a veciñanza, que son os últimos afectados, as persoas, os nenos,
necesitan e teñen dereito a unha atención sanitaria digna, porque a están pagando cos seus impostos. E falamos de saúde, non falamos de calquera tema menor. E a Consellería ten o deber de darlles esa atención sanitaria digna. Só necesitamos que lle poñan un pouco máis de vontade e que deixen de favorecer aos grandes grupos médicos, porque está claro que hai unha grande intención de dinamitar a sanidade pública para favorecer aos de sempre, porque se ve, está latente. E mentres o noso centro de especialidades, que é o que nos importa, carece de especialidades, porque inda que se cubran efectivamente esas 3 prazas de médicos de atención primaria, como se deben cubrir, seguimos sen ter unha praza estable de xinecólogo, seguimos sen ter prazas estables de médicos de medicina interna, ou seguimos sen cubrir cousas tan básicas como as vacacións da matroa ou da persoa, da asistente social que hai no ambulatorio de Betanzos. O noso centro de especialidades nin dá especialidades e cada vez dá menos atención primaria daquela que comparten a nosa preocupación, fartouse de dicilo, pero que nin siquiera vai votar un punto que di que se adopten medidas urxentes para apoiar a atención sanitaria. Jova, pois menos mal que pensamos en Betanzos sempre. Nada máis que dicir. Grazas. Voceira nacionalista, desculpe. Non manifestei a cuestión de votar por puntos, acabo de darme conta. Non, obviamente non, porque se nin siquiera podemos manifestarnos favorablemente nuns acordos tan básicos como estes, dotar un centro de saúde e ofrecer medidas urxentes para a atención primaria, que se ve que son necesarias, daquela non hai máis que dicir. Isto vai todo xunto. Se queremos apostar por unha atención sanitaria, vámoslo facer de cabo a rabo. Nada máis. Moitas grazas. Concelleiro non ha escrito. Alcaldesa, tenemos ejerciendo una juventud ejemplar. Lo vemos cuando vamos a una consulta. El trato, la educación y su eficacia nos sorprenden. Por eso demos de salida a sus carreras que tanto esfuerzo les ha costado, aumentando así estos puestos de trabajo. Nada más. Moitas grazas. Voceira popular. Gracias, señora alcaldesa. Xa se anticipa vostede, señora voceira do Bloque Nacionalista Galego, que vai a facer o Partido Popular, xa di que imos a votar en contra. Eu simplemente pedín a votación por puntos. Se pode votar a favor, en contra ou absterse. Pero, bueno, vostede xa sabe, antes que ninguén, o que imos a facer. A ver, eu expliqueille, que decir, eu falei do 2009 e do 2026 porque falou vostede do 2009 e do 2026, non fun eu a que fixo esa comparativa. Vostede falou de inversión en atención primaria no 2009 e no 2026. Eu dinlle os datos oficiais que están na páxina web do Servicio Galego de Saúde. E nos compartimos, evidentemente sabemos que houve xubilacións e que hai prazas sin cubrir. E acabo de decilo, na recente oferta de emprego público no concurso de traslados, váense cubrir absolutamente todas as prazas que están sin cubrir, incluídas as xubilacións e tamén as especialidades. Por lo tanto, bueno, se non fora así, pois evidentemente teríamos un problemón engadido, pero, decir, pois sí, agora mesmo pois houve unha situación complexa e, sobre todo, no momento vacacional, porque, como dixen, onde hai categoría, o sea, onde hai lista de agarda para tirar da lista e facer sustitucións, pois así se fai, pero se non hai profesionais, pois evidentemente non é a Xunta de Galicia o que establece, a administración que establece o número de profesionais que se poden especializar, por decirlo de alguna maneira, anualmente. Pero, bueno, sempre vai todo ao mesmo tal. E a Xunta de Galicia ten culpa de moitas cousas, evidentemente, pero, bueno, non ten todas as culpas do mundo. E nos pedíamos a votación por puntos porque nos íbamos a abster nesa segunda parte. Pero, bueno, non queren votar por puntos. Non hai ningún problema. O Partido Popular vai a votar a favor dos 2 puntos. Nada máis. Gracias. Moitas grazas. Voceiro socialista. Vale, grazas, señora alcaldesa. Efectivamente, o número de profesionais que se poden formar o marca o Estado, eso é certo. De feito, no ano 2023,
o Estado ofertoulle a Xunta de Galicia 725 médicos para que fosen formados e a Xunta de Galicia deixou sin formar 105 médicos. Nos últimos anos, Galicia renunciou a formar 180 médicos de familia. Polo tanto, que conleva isto? Que temos 180 profesionais menos dos que poderíamos ter, dos que ofreceu o Estado a que se formasen, médicos de familia, insisto, e non se fixo así. A Xunta de Galicia sabrá o porqué non quiso formar médicos. E tamén sabrá porqué é a segunda comunidade autónoma que menos porcentaxe do seu orzamento dedica á atención primaria. E tamén saberá porqué as condicións laborais dos profesionais sanitarios do Sergas están entre as peores pagadas do Estado. E tamén sabrá porqué é a comunidade autónoma que peor paga aos MIR. E tamén sabrá por que estamos á cola dos ratios dentro do Estado de enfermeiros e enfermeiras por cada 1000 habitantes, ou porque estamos e somos a terceira comunidade pola cola en número de matronas e porque temos uns dos peores ratios en saúde mental. Eles sabrán por qué, pero, bueno, eu tamén o sei, porque non se inviste en sanidade. Simple e llanamente. E todo isto o están a pagar os nosos veciños e as nosas veciñas, que a día de hoxe, non sei se é con todos os profesionais sanitarios do Centro de Saúde de Betanzos, pero o que está no meu cupo, hoxe pedín cita e a primeira que tiven foi para o 11 de febreiro. Hoxe creo que é 27 de marzo. Non é por nada grave, espero, é por os resultados dunhos análisis e eu podo esperar hasta o 11 de febreiro, pero imagino que alguén que non se encontra moi ben, pois non poderá esperar hasta o 11 de febreiro e estará no PAC ou no centro universitario, no complexo hospitalario da Coruña. Nada máis que engadir. Ben, pois como non me quedou claro, entendo que votamos a moción conxunta. Señor secretario, que se someta á votación. Votos en contra? Abstencións? Abstencións, sí. Votos a favor? Ben, pois queda aprobada por unanimidade. Punto seguinte. O punto seguinte, o punto sétimo, moción do BNG sobre a xestión e a recollida de lixo no Consorcio das Mariñas. Voceira nacionalista ten a palabra. O actual modelo de xestión consorciada dos servicios de recollida de lixo que ven prestando o Consorcio das Mariñas nos últimos 20 anos suscita numerosos debates. O abandono efectivo por parte do Concello de Arteixo hai uns anos e os amagos máis ou menos explícitos doutros concellos, así como as subas de prezos e a falta de licitación dos contratos de xestión do lixo, comprometen moi seriamente a continuidade da prestación dos servicios básicos para a poboación co modelo que se veu desenvolvendo nas últimas décadas. Na pasada semana soubemos pola prensa que o inicio do proceso de licitación do novo contrato de xestión da planta de residuos de Nostián poñía en evidencia as diferenzas entre a Xunta e os diferentes grupos políticos sobre o futuro do modelo do tratamento do lixo e a súa adecuación ás exixencias europeas. A postura do BNG sempre foi converter Nostián nunha verdadeira planta de reciclaxe e de compostaxe para garantir a drástica redución da porcentaxe de refugallos e cumplir cos obxectivos europeos de tratamento dos residuos e o respecto aos dereitos laborais. Diante desta nova problemática para o Consorcio das Mariñas, é necesario explicar as consecuencias, os incrementos que previsiblemente poidan producirse nas taxas que se viñan cobrando, así como os motivos desta disgregación e que modelo alternativo se ofrece. O BNG sempre apostou polo establecemento de servicios mancomunados como a mellor maneira de garantir unhas prestacións de calidade e uns mellores prezos por estes servicios esenciais á veciñanza. E perante esta nova cuestión, exiximos á Alcaldía que nos informe sobre os avances que teñen producido nas negociacións entre os Consorcio das Mariñas e Nostián, como xa solicitamos en plenos anteriores. E por todo exposto con anterioridade, polo que traemos a aprobación dos seguintes acordos. Instar a Alcaldía a informar a Corporación e a veciñanza de Betanzos sobre o estado das negociacións entre o Consorcio das Mariñas e Nostián sobre o contrato de recoxida e tratamento do lixo. E 2, facultar a Alcaldía e a Concelleira en quen delegar a tomar cantas medidas sexan necesarias para cumprir estes acordos. Nada máis, grazas. Moitas grazas. Concelleiro non ha escrito. Señora alcaldesa, compartimos esa preocupación porque non disponemos de ninguna información.
Apoyamos estos acuerdos e instamos a nuestra alcaldesa, que es la vicepresidenta del consorcio, a que cumpla los acuerdos de esta moción en este pleno, con una explicación para que todos salgamos y lo tengamos mucho más claro. Voceiro popular. Señora alcaldesa. Ben, compartimos o espírito da moción que presenta o BNG, posto que o que está reclamando é información e transparencia sobre este tema do contrato entre o consorcio e a planta de tratamento de residuos de Nostián, que está suscitando bastantes dúbidas e quedanzas entre os veciños, máis que nada por estes últimos meses que se están publicando temas ao redor deste contrato ou de estes posibles acordos económicos, de as cantidades que se condonan, ou, queríamos plantear 3 cuestións, a ver se poden aclarar. A primeira é, se fala de que o consorcio deixa de ingresar unha cuantía por un acordo extrajudicial. Con Nostián se falaba de que se reclamaban 11 millóns, a información que está na prensa, que se publicou, e que finalmente se pactaron 9,27, quedando, deixándose de ingresar 1,8 millóns. A cuestión é, deste 1,8 millóns, se es que isto é así, canto corresponde ao Concello de Betanzos. Si é certo, como se publicou na prensa, que hai unha débeda de 180.000 euros, que se publicou hai pouco, si é certo que hai esta deuda co consorcio, a que exercicios corresponde, como se está a regularizar, o motivo. E o terceiro, se este acordo vai supoñer unha repercusión ou un incremento na taxa de recolla de lixo para os veciños de Betanzos. Mais nada esta primeira. Perdón, non escoitei a última cuestión. Si este acordo vai supoñer un incremento, se pode prever que vai supoñer un incremento na taxa de recolla de lixo ou non. Mais nada. Ben, vou a tratar de explicar todo o que sei, que non é moito máis que o que expliquei a toda a corporación neste salón plenario xa hai meses ou nesa comisión que se creou con este motivo. De feito, a noticia que saiu en prensa de que salía a licitación ese contrato no Consorcio das Mariñas, enterámonos igual que o resto da cidadanía ese día pola prensa. No seu momento, o Concello da Coruña, que é o propietario da planta de Nostián, trasladou un borrador de pliegos ao consorcio que os técnicos revisaron e ao que se fixeron unhas achegas, alegacións ou como queiran chamarlle, que non foron aceptadas e, de feito, os pliegos saíron tal e como se plantexaran no primeiro momento dende a Coruña. Entón, non houbo máis acordos nin reunións entre o Consorcio das Mariñas e o Concello e a empresa que xestiona a planta de Nostián dende aquel momento, no que xa se diron todas as explicacións e a esas preguntas que falaba o voceiro do Partido Popular tamén. Non teño aquí os datos daquel momento, pero creo que din todas as explicacións no seu momento nun pleno aquí. É verdade relativo que afirmaba, é verdade que o consorcio non vai a cobrar as cantidades que se mencionaban ao principio, pero o que van a cobrar é o que marcou a sentencia xudicial íntegramente e o que os técnicos do consorcio calcularon en base a cuestións que non recordo de memoria, pero que se queren na seguinte comisión, pois levo todos os datos outra vez e volvo a explicar. As cifras que os técnicos do consorcio, insisto, concluíron que eran as que tiña que cobrar o consorcio. Preguntaba tamén pola deuda, entendo que ten o Concello de Betanzos co consorcio.
O Concello de Betanzos arrastraba de bastantes anos atrás unha deuda co consorcio. O ano pasado, creo recordar que foi o ano pasado, chegamos a un acordo, asinamos un acordo co consorcio para ila pagando en varios anos, 3 ou 4, creo recordar. Foi un acordo plenario. Entón estamos cumprindo, e si é verdade que non está rematada, pero estamos cumprindo. Eu quero recordar que o acordo que ten o Consorcio das Mariñas coa Coruña é que ata a adxudicación de este novo contrato que sacou a licitación, o Consorcio das Mariñas pagará €1 menos do que tería que pagar a Sogama. Ese é o acordo que temos. Cunha cláusula que se no ano 2028 ese contrato non estivera adxudicado e continuase a empresa actual cunha prórroga, deberían recalcularse o coste real do servizo e volver a negociar. Pero ata o ano 2028, ou antes, se ese contrato se adxudica antes, e chegamos a un acordo, temos ese acordo. A partir de aí, o Consorcio das Mariñas, cando este adxudicado, como cliente que é, continuará sendo, porque non é propietario da planta, nin socio do Concello da Coruña, por así decir, somos cliente, un cliente preferente, pero un cliente, pois veremos se entendemos que a planta reúne todos eses requisitos medioambientais que, dende o consorcio, pois defendemos e co espírito co que naceu o consorcio, que ademais de mancomunar servicios, como decía a voceira nacionalista, tamén co espírito de respetar o medio ambiente, de reciclaxe, de compostaxe, etcétera, que sabemos que non foi tal e como se pretendía que fose, vou a decir así. Entón, non teño moita máis información. En canto a débeda, comprométome a convocar esta comisión que temos específica e volver a dar toda a información, porque non a teño aquí, porque non se mencionaba na moción e non trouxen esa información, pero recordo perfectamente que a din en pleno e que a din nesa comisión, non teño inconvinte en volver a dala. E insisto, non temos moita máis información que o que saiu en prensa. De feito, eu aínda hoxe mesmo falei co xerente do consorcio para saber se técnicamente houbera xuntanzas que eu puidera descoñecer, porque políticamente sei que non as houbo, e díxome que non. Entón, que se enteraron pola prensa de que saíra a licitación, que está no seu dereito, o Concello, evidentemente, o propietario da planta. Entendo que os pliegos pasaron unha serie de trámites que tiñan que pasar, e agora, pois, a espera de o que suceda, o consorcio decidirá o que entendamos que é mellor para os veciños e veciñas, neste caso, dos 8 concellos. E o que sí, en canto teña máis información, convocarei esa comisión para informar a toda a corporación, sen problema ningún. Non sei se aclarei todo. Damos outra rolda, a voceira nacionalista ten a palabra. Vale, agradecemos eso, as explicacións, porque, bueno, a información que sale na prensa pois é unha información un pouco confusa, pois eso, os veciños poden pensar que o millor dende o Concello de Betanzos ou dende o consorcio se tiñan chegado a outros acordos con Nostián ou co Concello da Coruña, con lo cual agradecemos as explicacións e esperamos eso, a calquera outra noticia que se teña, pois a comunicación pertinente. Nada máis, grazas. Moitas grazas, concelleiro non escrito. Na línea, que nos sigan informando das próximas reuniones. Voceiro popular. Nada, gracias. Ben, pois, calquera novidade ao respecto, en canto a teña, convocaremos esa comisión e darei toda a información da que dispoña. Bueno, entendo que non hai que votar esta... Bueno. Ben.
Pois, señor secretario, pasamos ao punto seguinte. O punto seguinte é a moción do PP relativa ao reforzo da atención do INS en Betanzos, non? Se non me equivoco. Do BNG está primeiro, a do CAIS. PP é seguinte. Creo que en Comisión de Programación se acordou debatila conxuntamente polo orden que aparece na convocatoria. Primeiro terá a palabra o BNG e despois o Partido Popular. Voceira nacionalista ten a palabra. Moitas grazas. O Goberno do Estado conta en Betanzos con varias oficinas para ofrecer servizos á veciñanza da comarca. Si contamos cunha oficina de Facenda, outra de INEM ou o local do Instituto Nacional da Seguridade Social. Ao longo dos últimos anos, no BNG vimos denunciando o progresivo deterioro nos servizos que se prestan nestas oficinas, ben pola reducción de persoal ou ben pola reducción nos horarios. En novembro do 22, o deputado no BNG no Congreso, Néstor Rego, denunciaba o desmantelamento do Centro de Atención e Información da Seguridade Social de Betanzos ao negarse o Ministerio de Inclusión, Seguranza Social e Migracións a contratar máis persoal que cubra as baixas do persoal funcionario. Nese momento, reclamábamos a rectificación do Ministerio e a reapertura do Centro de Betanzos, que presta servizo á cidadanía de toda a comarca, evitando que se teña que desplazar a Ferrol ou a Coruña. En 2023 denunciábamos de novo o peche da oficina do INS que se localiza no antigo ambulatorio. Durante meses, o local estivo pechado e só realizaba trámites que tiveran que ver coa tesouraría, obrigando as usuarias a desplazarse a outras oficinas ou a botar man de servizos privados. A isto uníamos o peche da oficina que o SEPE, o Servizo de Prestacións Estatais, tiña dentro das instalacións do INEM por falta de persoal ou non se cubrir prazas vacantes. Os episodios de falta de citas ou de peches seguiron a sucederse. En as últimas semanas foron numerosas as veciñas e veciños de Betanzos que nos indicaron que non resulta posible obter citas en Betanzos e que eran redirixidos a Melide, a Ortigueira ou a Coruña, no mellor dos casos. No BNG consideramos que non se comprende a falta de atención do Ministerio con esta oficina, posto que existe unha carga de traballo elevada e o servizo da cobertura a un territorio extenso. Cumpriría por realizar todas as actuacións que sexan precisas para cubrir a totalidade das prazas vacantes e garantir, así como axilizar, a cobertura que esta oficina presta á veciñanza de Betanzos e da súa comarca. E por este motivo sometemos a debate a aprobación os seguintes acordos. En primeiro lugar, instar ao Ministerio de Inclusión, Seguridade Social e Migracións a cubrir as prazas vacantes e a que dote a oficina do CAIS de Betanzos para que esta ofreza un servizo axeitado á veciñanza. En segundo lugar, instar ao Goberno do Estado a ofrecer un servizo e unha atención dignas en todas as oficinas que posúen o Concello de Betanzos. En terceiro lugar, facultar a Alcaldía e a Concellera en quen delegar a tomar cantas medidas sexan necesarias para cumprir estes acordos. Grazas pola atención. Moitas grazas. Voceira Popular ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Betanzos é cabeza de partido xudicial e referencia administrativa dunha ampla comarca que abrangue 16 concellos, o que lle confire un papel clave na prestación de servizos públicos á cidadanía da súa contorna. Porén, a oficina do Instituto Nacional da Seguridade Social situada en Betanzos ven sufrindo dende hai tempo unha insuficiente dotación de persoal, o que provoca graves deficiencias na atención presencial. Esta situación tradúcese na imposibilidade de realizar trámites básicos en cita previa, longas esperas, dificultades para a presentación presencial de documentación e unha atención claramente insuficiente para dar resposta á demanda existente. Como consecuencia directa desta carencia de medios humanos, a veciñanza da área de influencia de Betanzos vese obligada a realizar desplazamentos longos e custosos para poder acceder a un servizo público esencial, tendo que acudir a outras oficinas situadas a distancias moi considerables, entre elas Melide, aproximadamente a 52 km, Ortigueira a uns 87 km, Corcubión alrededor de 116 km, a Pobra do Caramiñal a preto de 95 km. Estes desplazamentos supoñen un custo económico e de tempo dificilmente asumible, especialmente para as persoas maiores, aquelas con mobilidade reducida ou con menos recursos económicos, que dependen en maior medida da atención presencial. Resulta especialmente chamativo que, en contraste con esta situación, outras oficinas do INS situadas en municipios de menor tamaño e menor peso administrativo conten cunha maior dotación de persoal, o que xera un evidente agravio comparativo e unha quebra do principio de equidade territorial no acceso aos servizos públicos. A Seguridade Social é un dos piares fundamentais do Estado do Benestar e a súa correcta prestación exixe garantir unha atención presencial suficiente, próxima e accesible, con independencia do lugar de residencia da cidadanía. Por todo o exposto, o Pleno do Concello de Betanzos insta ao Goberno de España
a reforzar de maneira inmediata o cadro de persoal da oficina do INS en Betanzos, dotándoa dos efectivos necesarios para garantir unha atención presencial adecuada, continuada e de calidade, e equiparar a dotación de recursos humanos da oficina do INS de Betanzos a existente noutros centros de menor tamaño, evitando agravios comparativos e garantindo un trato equitativo á cidadanía da súa área de influencia, garantir a atención presencial sen barreiras innecesarias, facilitando a realización de trámites básicos sen depender exclusivamente do sistema de cita previa, con especial atención ás persoas maiores e aos colectivos máis vulnerables, e, por último, adoptar as medidas necesarias para asegurar unha prestación do servizo baseada en criterios de proximidade, eficacia e cohesión territorial, evitando desplazamentos innecesarios que supoñen un custo económico e social para a cidadanía. Mais nada. Moitas grazas. Concelleiro non adscrito. Gracias, señora alcaldesa. Ben, nós non imos a repetir os argumentos expostos polas mocións do Partido Popular e do BNG porque son sobradamente coñecidos tanto por esta corporación como por toda a veciñanza. A falta de persoal na Oficina da Seguridade Social de Betanzos, os desplazamentos obrigados, o prexuízo para as persoas maiores especialmente, sobre todo a perda dun servizo básico en Betanzos. Isto xa está dito e ademais está dito por dous grupos políticos que son moi distintos. Isto manifesta a gravidade deste problema. Nós imos a centrarnos no que non se dixo hoxe aquí. O que está pasando coa Oficina da Seguridade Social de Betanzos non é un feito illado, nin tampouco é un erro puntual. É parte dun modelo de cidade que está impulsado polo goberno local, en concreto pola señora alcaldesa. Un modelo de cidade no que Betanzos perde servizos, perde peso institucional e, sobre todo, perde ambición. Dende hai anos, especialmente desde que o PSOE goberna no Estado, a Oficina da Seguridade Social de Betanzos foise desmantelando. E fronte a isto, o goberno local non lidera ningunha reivindicación e non ten ningunha campaña firme, non hai presión real, que é o que debería de estar a facer a señora alcaldesa. Convén lembralo. Agás o período entre 2007 e 2011, o PSOE leva gobernando Betanzos de forma continuada. Polo tanto, isto non é unha herdanza, nin é unha situación allea. É a súa responsabilidade política directa. Todos sabemos que Betanzos é a cabeza dun dos partidos xudiciais máis extensos de Galicia, dá servizo a 16 concellos. E con todo, mentres outros municipios da contorna medran, Betanzos leva estancado anos alrededor deses 13.000 habitantes. E isto tampouco é casualidade. Unha cidade que non medra non reclama máis servizos, non gaña protagonismo comarcal e, sobre todo, non cambia. E parece evidente que ao goberno local e á señora alcaldesa non lles interesa que Betanzos medre, nin tampouco que se converta nunha verdadeira referencia comarcal. Porque cando unha cidade medra, chega xente nova, con outras ideas, con outras exixencias e sí, tamén con outras formas de entender a política, e iso rompe o control cómodo dun goberno que prefire o inmobilismo á ambición. Por iso nós defendemos un modelo totalmente distinto. Queremos un Betanzos en constante crecemento, con máis poboación, con máis vivenda, con máis servizos e con máis oportunidades. Por iso trouxemos tamén a este mesmo pleno esa moción para favorecer a creación de máis vivenda. Porque máis vivenda significa máis habitantes, máis actividade económica e, sobre todo, máis progreso. É a xente quen escolle onde vivir, e cando unha cidade ofrece futuro, a xente ven. O que non imos aceptar é que Betanzos siga perdendo peso, servizos e, sobre todo, protagonismo, simplemente porque o goberno local lle resulta máis cómodo que nada cambie. Aquí non se trata só da Oficina da Seguridade Social, trátase de decidir se queremos un Betanzos resignado, pequeno e estancado ou un Betanzos ambicioso, vivo e con futuro. Nós témolo claro e hoxe tamén queda claro quen non o ten. E para rematar, volvendo ao xeto desta moción, si corresponde á alcaldesa de Betanzos encabezar de maneira inmediata unha reivindicación firme e pública ante o goberno do Estado para exixir máis persoal e unha atención digna na Oficina da Seguridade Social de Betanzos. Non abonda con instancias nin con comunicados de prensa. Hai que liderar, presionar e defender Betanzos onde fai falta. E iso hoxe segue sen facerse. Nesta primeira intervención, nada máis. Moitas gracias. Voceiro socialista ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, as mocións que presentou tanto o Bloque Nacionalista Galego como o Partido Popular poñen de manifesto a preocupación compartida por todos os grupos desta corporación en garantir a Oficina da Seguridade Social en Betanzos, que esta funcione con normalidade e que a veciñanza da nosa comarca e, polo tanto, a veciñanza da nosa cidade reciba unha atención próxima, accesible e de calidade. Dende o Grupo de Goberno queremos comezar recoñecendo esta preocupación e reiterando o noso compromiso coa defensa dos servicios públicos. A cidadanía merece
merece un servicio ágil, un servicio estable, un servicio con recursos suficientes, e ese debe ser o obxectivo común de todas as administracións. A alcaldesa si fixo os deberes e os fixo con responsabilidade institucional e con responsabilidade coa nosa veciñanza, e temos que recoñecer que o Concello de Betanzos, a través da súa alcaldesa, xa deu pasos firmes e continuados. Primeiro, reunirse co anterior subdelegada do Goberno cando empezaron a existir os problemas. Se reuniu co novo subdelegado do Goberno, con Julio Abalde, poucos días despois do seu nomeamento. Tivo chamadas de teléfono estos días a raíz das queixas producidas pola veciñanza e concertou, solicitou unha cita para facer seguimento da situación, e está en comunicación constante coa Seguridade Social para coñecer o estado real da oficina e as alternativas disponibles. Froito destas conversas, pois, a Seguridade Social trasladoulle ao Concello que cal é a situación actual da oficina. Esta conta con 3 prazas en cobertura, das cales dous delas están de baixa de longa duración, e isto significa que só está en activo un traballador, e o traballador que está en activo pois é o director da oficina, que está asumindo toda a carga de traballo posible e que, como director, ademais, ten uns horarios outorgados e ten outorgada unhas xornadas de teletraballo. Que se produxo que os días 22, 26 e 30 non houve ningún tipo de servicio, a oficina pechou, pero sempre por motivos de forza maior relacionadas coas baixas e coas vacacións que ten esta persoa tamén e os días libres aos que ten dereito. Que se está facendo? Pois tratando de dar e manter a atención dentro desas limitacións derivadas desta situación sobrevida. Cales son as alternativas? Evidentemente non son de calidade. As alternativas son a administración electrónica e telemática, que si funciona con normalidade, pero que evidentemente ao colectivo que vai dirixido aos servicios que presta a oficina da Seguridade Social principalmente non son perfiles que estén acostumados a estes trámites electrónicos, e a atención presencial pois está a producir na Coruña, que si está operativa, e cando na Coruña hai picos xa de traballo elevados, pois están derivando a outras oficinas. Estes datos permiten comprender mellor a situación. Non estamos ante unha decisión política nin ante un desmantelamento do servicio, senón ante un problema derivado de baixas laborais de longa duración que non teñen unha solución inmediata. E mire, dentro desa política de ciencia ficción que está levando vostede hoxe aquí a cabo, e esa demagoxia barata que está levando a cabo e que está tratando de confundir os veciños, primeiro fai propostas que sabe que son irrealizables e xoga cos sentimentos da veciñanza, presentando mocións para que se convirta un edificio en vivendas asequibles, accesibles, nunha edificación que non é posible legalmente, e agora xa aparece un clon de Aznar botándolle a culpa ao señor González. Todo é a culpa súa, váyase, pois todo o que acontece en Betanzos é a culpa da señora alcaldesa. É dicir, o partido do que vostede, creo que a día de hoxe, por algún comentario que fixo na rede e que está afiliado, foi o que levou a cabo a reforma laboral, o que instaurou a taxa de reposición, e esa lei que ainda está agora en vixencia e que está en trámite de ser derogada, esa taxa de reposición, é a culpable de que estas baixas de longa duración pois non se poidan cubrir. É a culpable de que os servicios públicos sufríramos unhos recortes brutais que sufrimos principalmente as administracións locais, e tamén sufriron as administracións autonómicas, e tamén sufriron o propio Estado, que non puido dar cobertura ás baixas que se produciron por xubilación, que non puido dar cobertura ás baixas que se producen por enfermidades de longa ou de curta duración, e, polo tanto, iso provocou que non houbera unha regeneración das plantillas. Son plantillas totalmente embellecidas, polo tanto, as baixas son máis frecuentes, e, debido a esta legislación, pois non se pode dar cobertura a estas baixas. Polo tanto, unha oficina de 3 con 2 baixas que non se poden cubrir por legislación, pois está tratando de paliar a situación da mellor forma posible, que non é ideal, efectivamente, que estamos de acordo no que se formula na moción tamén, pero tamén é verdade que a señora alcaldesa, de que eu seipa, non tivo nada que ver en mudar esa lei, nin é
a médico de cabeceira que lle pode dar as altas, nin é a médico de cabeceira que lle dá as baixas a esas dúas persoas, que cando están de baixa é porque realmente o necesitan, nin é a encargada de convocar as oposicións aos corpos de funcionarios do Estado, nin de mudar as leis que o regulan. Entendería que lle botara a culpa de que, pois, mire, non está defendendo con vehemencia a perda de servizos de Betanzos, que pode opinar eso, eu xa lle digo que non é así, porque traballa reo porque isto non se produce, e dende o minuto 1 estuvo demandando ya a súa delegación do goberno e a Seguridade Social que esta situación se mudase. Pero chegar a afirmar que a Oficina da Seguridade Social está na situación que está porque o modelo da cidade da señora alcaldesa é outro e que non lle interesa que a poboación medre por motivos electorais, eu igual agora estou moi equivocado, pero normalmente, cando unha cidade medra en poboación, históricamente, soe ser porque se incorpora xente dun perfil de idade máis mozo e sociolóxicamente, en España polo menos, a xente se vai volvendo máis conservadora cando vai cumprindo anos. O espectro ideolóxico da xente progresista pois suele encadrarse en municipios que medran en poboación e así históricamente se veu, non? Demostrando. Polo tanto, sería ao revés, pero bueno, esa é a miña opinión. Nós vamos a traballar e estamos traballando arreo para que Betanzos gañe poboación, ese é o noso obxectivo, e dotar a nosa cidade de máis servizos, e servizos de calidade aos cales hai que pagar, e para poder pagalos pois hai que ter ingresos, e para ter ingresos hai que aplicar as ferramentas cas que os concellos temos, e moitas veces quen máis servicios pide é quen menos axuda a que se reciban ingresos extraordinarios por parte dos concellos. O dito, estamos de acordo na postura do Partido Popular e na postura do Bloque Nacionalista nesta moción, a vamos votar de forma favorable, e o gallá a alcaldesa tivera responsabilidade nesta situación, porque en 5 segundos estaría solucionada. Grazas. Voceira nacionalista ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, creo que podemos anotar 27 de xaneiro como día oficial de inicio da campaña electoral, logo do que temos escoitado nestes discursos previos, non? Nós viñamos falar da Oficina da Seguridade Social, ímonos centrar aí, porque parece que nunca aquí antes se falou de que Betanzos estaba perdendo o carácter de cabeceira comarcal. Viñeron outros a inventar a pólvora. Ben, na moción anterior na que eu intervín falábamos de que se estaba a dinamitar un servizo público de maneira quizás propositada, cremos que en parte tamén seguimos na mesma liña, porque tamén a atención que se presta na oficina do Instituto Nacional da Seguridade Social é un servizo básico, realizan servizos e prestacións básicas como son cuestións de información de baixas, de xubilacións, etc. Cuestións que son de suma importancia e moi delicadas e que deben ser atendidas de maneira presencial, cara a cara, porque independentemente do perfil de idade ou do habituados que esteamos a manexarnos con certificados digitais ou con métodos digitais, hai cuestións ás que todos queremos que nos informen cara a cara porque son cuestións delicadas. Entón, a opción digital debe ser iso, unha opción, pero non a única opción. É dicir, debemos garantir a atención presencial para absolutamente todos os perfis de usuarios dos servizos públicos. E o que non é de recibo é ter que ir a Melide para recibir unha información nunha oficina pública. É dicir, a Melide iremos a outras cousas, iremos comer polvo a garnacha, pero non nos podemos desprazar unha hora de estrada para recibir información básica sobre prestacións de xubilación. Non é de recibo. E, ademais, cando temos unhas instalacións e cando temos unha oficina para darlle ese servizo á cidadanía e cando o Estado parece que se quere negar a dala. Porque, sí, evidentemente, non se están cubrindo esas baixas porque a Lei Montoro non permite a taxa de reposición, pero é que despois de Montoro gobernaron outros, e iso non se derogou, entón tamén ao César o que é do César.
Creemos que hai unha cuestión de deixadez e hai un claro desmantelamento dos servizos públicos, como tamén acontece coa Oficina de Facenda, na que cada vez se van limitando máis os servizos que se lle presta á cidadanía. Nos falamos con moita asiduidade desa perda do carácter comarcal da nosa cidade, da cidade de Betanzos, e creemos que ven exemplificada por cuestións como estas, porque cada vez que unha persoa non realiza un trámite en Betanzos e ten que desplazar a Coruña, Melide, Ortigueira, onde sexa, pois é un café menos que se vende, é unha tenda menos na que se fai gasto, ou é unha sensación de que efectivamente hai menos servizos dos que se pode desfrutar en Betanzos. E logo xa se nos poñemos a darlle voltas ao tema, sería tamén digno de ser mencionada a infrautilización dun edificio que mentres outros estamos pedindo ata a asiduidade que sexa cedido, o Ministerio agárrase a que ten aí unha oficina e ao mesmo tempo non adota. Vexamos, señores, un pouco de seriedade. Se vostedes efectivamente queren ter na súa propiedade non ceder un edificio porque están prestando un servizo, présteno. E se non cedan no seu edificio, que xa buscaremos o que facer con el. Nós temos moi claro, tamén se sabe. Nós creemos que é unha cuestión de vontade, que se efectivamente hai unha legislación que impide cubrir esas prazas, pois hai que cambiala, como se cambian tantas outras cousas. Pero a cidadanía necesita que se lle ofrezan uns servizos públicos dignos. E nós seguiremos pedindo que así sexa. Grazas. Moitas grazas. Voceira popular. Gracias, señora alcaldesa. Ben, a ver, a modo de reflexión, é certo que todas as administracións públicas avanzan hacia a administración digital, hacia a facilitar de alguna maneira os trámites moito máis áxiles. Quer dizer, iso é algo común, porque é algo que se marca, ademais, incluso dende Europa, quer dizer, igual que a desaparición do papel, que cada vez todo é máis digital, e é certo que moitos dos servicios que se prestan dende as administracións públicas aos cidadáns, evidentemente, eso axiliza e facilita moitísimo os trámites ou calquer subvención, etc. Que ocorre? No referente á información e, sobre todo, do que estamos a falar hoxe, de algo que vamos a falar de ITs, de baixas, de xubilacións, enfermedades, permanentes, transitorias, etc. Quer dizer, todas esas cuestións eu creo que todos e todas podemos coincidir en que, evidentemente, son cuestións farragosas ás que ningunha persoa está acostumbrada, sexa máis novo, máis maior ou teña máis dificultades ou menos. Polo tanto, isto, se fose algo temporal ou algo, nun momento determinado, podería entenderse. Que ocorre? Que non é a primeira vez que pasa isto, é dicir, falaba a voceira do Bloque Nacionalista Galego, do Partido Popular, tamén levamos ao Congreso dos Diputados, ao Parlamento de Galicia, e mesmo neste salón de plenos tamén o trasladamos en anos anteriores. Entón, evidentemente, as dificultades da reposición das prazas, etc., todos as coñecemos, como é, e é moi difícil contratar unha persoa dun minuto para outro, quer dizer, pero ben, dito isto, o que non se pode entender, nin podemos comprender, nin compartir, é que isto ocurra con certa frecuencia. Polo tanto, eu celebramos, creo que todos que estemos de acordo nesto, evidentemente, canto máis unidos estemos, seguramente o obxectivo que esta oficina siga a ofrecer un servicio cercano e básico á cidadanía que así o necesite, seguramente chegará a bo porto. Máis nada, moitas gracias. Moitas grazas. Concelleiro non escrito. Gracias, señora alcaldesa. Ben, imos con calma, señora voceira do BNG, non de todavía por iniciada a campaña, que todavía quedan 480 días dende hoxe, así que calma e tranquilidade. Vou repetir unha frase que dicía ao comezo deste pleno, señor Hermida. Dicía textualmente, as políticas do PP xa apuntei porque xa din por feito que me iba a facer falta. As políticas do PP na Xunta de Galicia castigan a Betanzos. Vamos a dar a volta e agora dicimos, as políticas do PSOE no goberno do Estado castigan a Betanzos.
E eu engado, e o Goberno Municipal Socialista de Betanzos cala. Porque o Partido Socialista leva gobernando agora no Goberno de España, penso que xa máis de 7 anos. E a culpa ya votamos a unha lei do goberno anterior. Pois cambien a lei ou deróguena, pídenlle aos membros do seu partido, que seguro que hai algún que teñan de man no Congreso dos Deputados que leven ese trámite. Dicía o voceiro do grupo de goberno, a alcaldesa fixo os deberes. Ben, e que conseguiu? Porque os veciños seguen salindo fora da comarca para ter que ser atendidos nunha oficina de Seguridade Social. Entón, defender Betanzos non soe manter conversas institucionais, e moito menos se estas non dan resultado. Nós non culpamos directamente á alcaldesa, pero si ten o deber de defender Betanzos. E defender Betanzos é liderar, insistir, presionar e, sobre todo, facer defensa dos servicios públicos. E vostedes fano moi ben. Fano moi ben cando teñen que exixirlle á Xunta de Galicia. Fágano tamén cando lle teñen que exixir o Goberno do Estado que é do seu partido. Nada máis, moitas gracias. Moitas grazas, voceiro socialista. O reitero, vostede afirmou que a Oficina da Seguridade Social, a problemática existente era polo modelo de cidade da señora alcaldesa. Ben, de aí a decir a que a alcaldesa pois non liderou, non insistiu, non reclamou, hai un camiño máis longo que daqui a Melide. Vostede afirmou que era debido ao modelo de cidade. Ogallá ela tivera a solución, porque era tan fácil como mandar a 2 persoas do Concello ali a ter a oficina aberta. Evidentemente, non temos nin capacidade, nin temos, sobre todo, competencia para facelo. Pero que fixo? O que ten que facer? Poñerse en contacto cos representantes do Goberno, co delegado do Goberno, co subdelegado co subdelegado e coa Seguridade Social, reclamando e insistindo que Betanzos ten que contar con este servizo, como viña contando con total normalidade. Eu, a situación da oficina que fago aquí non é unha excusa, simplemente contei a realidade para tratar de clarificar que non é un desmantelamento, xa me trago tamén, sino que non é a folla de ruta do Goberno Central, vamos a pechar a oficina, non, é unha causa sobrevida polas baixas, expliquei o porqué non se cubren, porque tamén é difícil trasladarlle isto á veciñanza, de que hai 2 baixas de longa duración e que non se están a repoñer con unhas listas de sustitución ou con unha convocatoria de emprego público. A legislación é a que o Goberno de Estado se comprometeu a derogar en 3 anos de forma paulatina esta tasa de reposición que xa foi flexibilizando en certos colectivos, no colectivo da medicina ou nos corpos e forzas de seguridade do Estado. Pois claro que a alcaldesa fixo os deberes, e o fixo aquí, e o fixo cando houve que reclamarlle ao Estado que liberase as reglas fiscais. Votamos a favor dese tipo de mocións cando os presentábamos nós o Bloque Nacionalista Galego e gobernaba o PP, e as seguimos apoiando cando os presentou o PP, cando gobernaba o PSOE, e seguiremos insistindo en que esas reglas fiscais, que son unhas condicións leoninas para as administracións locais, se deroguen, e nos dá igual que en goberne o Estado ou que en goberne a administración autonómica cando temos que reclamar algo para a nosa veciñanza, e estaremos sempre aí, igual que apoiaremos e apoiamos e levamos a cabo iniciativas e contactos para que, ahora que está de moda, desgrazadamente, a situación ferroviaria, a que a liña Ferrol-Betanzos-Coruña pois sexa mellorable e haxa un novo trazado e un mellor servicio. Pois claro que o demandaremos hasta a saciedade. E que o bypass de Infesta se construya, pois tamén o demandaremos hasta a saciedade. E non mudaremos o voto dependendo de quen este ao frente das institucións, tanto no Estado como na Xunta de Galicia. Así sempre o fixemos. Outros non poden decir o mismo. Vostede votou en contra. Vostede votou en contra deste tipo de iniciativas. Co cual, leccións axustas, ainda que queden 480 días para as eleccións municipais, que tampouco había votado a conta, porque estamos ocupados e preocupados de que os servicios básicos se presten para os nosos veciños e veciñas. E cando se echan as eleccións municipais, que voten o que estimen, e haberá que aceptar, e aceptaremos para ben ou para mal o que suceda e o que se desprendan das urnas. Nada máis que engadir. Ben,
a situación que estamos a vivir coa Oficina da Seguridade Social para esta alcaldesa, para este goberno, é inaceptable. Inaceptable. É verdade toda esa explicación que acaba de dar o voceiro socialista, pero non nos pode valer. Non nos pode valer, porque a realidade é que temos un mal servizo. Non sei a que se refire o concelleiro non ha escrito cando di liderar reivindicacións. Se espera que a alcaldesa se poña ali cunha pancarta ou con algo así. Pois non. Eu entendo que a miña obriga é, evidentemente, defender Betanzos. E defendelo diante de a quen lle corresponde. Neste caso, ao Goberno Central. E fíxeno como fixen con outros servizos que creo que tamén están empeorando en Betanzos, pedindo xuntanzas, explicando cal é a situación e pedindo que se solucione. Tampouco me viu cunha pancarta cando vimos como se deterioraba o transporte público por estrada en Betanzos. Ni non vin a vostede tan impetuoso dicindo que se desmantelaban os servizos públicos e que o goberno do PP castiga Betanzos. Acaba de decir, non o dixo nunca, nunca, que o goberno do PP castiga Betanzos. E castiga ou non lle dá o que lle corresponde a Betanzos. Neste caso, o goberno central pois está a prestar un mal servizo nesa oficina. Non me verán negalo. Pero, insisto, fíxeno como fixen con outros servizos, cos servizos educativos, sanitarios, de mobilidade. Non me viu, sí me viu, en concentracións convocadas por entidades educativas para pedir cousas para o cole, sí me vería. A vostede non o vin. Por certo, que pasa? Que se non gravo un vídeo en Facebook ou non me poño nunha pancarta ou non falo tan impetuosamente ou en modo mitinero, non defendo Betanzos? Pois eu creo que a miña obriga como alcaldesa é unha, e cando mitineo como candidata do PSDG falo de outra maneira. Se quere, invito a que veña a verme. Entón, eu, cando actúo como alcaldesa, que actúo representando a todos os veciños e veciñas de Betanzos e procuro defendelos a todos e a todas. E todos os servizos, cando corresponden ao Goberno Central, se o goberna o Partido Socialista, tamén. Cando lle corresponde á Xunta, neste caso o goberna o Partido Popular, se gobernase o Partido Socialista, tamén. O gallá, pero non me cadrou aínda. O que non llevo a tolerar é que diga que o modelo desta alcaldesa ou deste grupo de goberno, porque somos un equipo, é desmantelar Betanzos, que non avance, que non progrese, que non medre. Señor concelleiro non ha escrito. Eu comprendo que ten un descoñecemento grande da realidade. Comprendo que a súa labor de oposición é a de criticar a este goberno e facendo de o respeto sempre benvido e positivo, pero reteino varias veces neste salón de plenos. Nunca respondeu. Vostede retoume a min unha vez e respondín aos 15 días. Recórdollo. E vou non retar a outro reto. A ver se desta vez se atreve, hombre. E vou non retar a que me diga, dende que eu son alcaldesa, os servizos que perdeu Betanzos públicos e os que gañou. Que faga unha tabla e me xustifique esa frase súa de que eu estou cómoda
desmantelando Betanzos e os servizos públicos. De alguén que agora milita, aínda que non perteneza ao grupo municipal, pero sigue militando no Partido Popular, que me diga que non defendo ou non defendemos os servizos públicos, permítame que lle diga que leccións xustísimas, pero moi xustas. Así que reto a que no vindeiro pleno, se quere, é voluntario, me responda. Aos outros retos non respondeu. Recordo, eu acórdome. E, por certo, o goberno socialista, dende que eu son alcaldesa, é dicir, aí, dende agosto do 18, así, con cálculos, xa vou deixar ao marxen ao da Deputación, que é socialista. O goberno central lle diu máis a Betanzos nestes 7 anos, máis de 7 millóns de euros, dos que lle diu a Xunta de Galicia, teria que calcular os anos, pero moitísimos máis. Como non? Reto tamén. Eu traereille datos oficiais e vostede tráiame, non me negue ca cabeza. Mire, o goberno central diu máis de 7 millóns de euros dende que eu son alcaldesa. A Xunta de Galicia, dende que eu son alcaldesa, máis alá do que nos corresponde dende o Fondo de Cooperación Local, máis alá das subvencións ás que concorremos como moitos concellos e que unhas nos conceden, outras non, como a todos, entendo. Máis alá diso, que lle digo a Betanzos? Reto tamén. Entón, no vindeiro pleno, se quere, faga os deberes, eu fago os deberes e falámolos. Pero sí, o servizo público que se está a prestar na Oficina da Seguridade Social de Betanzos é inaceptable, igual que noutro servizo. Para min, o servizo que se está a dar no transporte por carretera en Betanzos é inaceptable. O servizo que se dá no Centro de Saúde de Betanzos, bastante inaceptable. A situación dos centros educativos públicos de Betanzos, moi mellorable. E poderíamos seguir. E carecemos doutros servizos de competencia autonómica que, como cabeceira comarcal que demandamos todos e todas, mereceríamos, pero que por cor política non temos. Así de claro. Ahora que os faga o Concello, claro. O que nos falta é facer hospitais e colexios aos concellos de Galicia. É o que nos falta. Ben, entendo que estas dúas mocións se aproban por unanimidade de todos os grupos, evidentemente, e celebro, ademais. Señor secretario, punto seguinte. Rogos e preguntas. Vamos a dar lectura ás respostas ás preguntas do pleno pasado. Respostas ás preguntas do grupo non adscrito. Respecto ao primeiro trofeo kickboxing de Betanzos, dentro do Concello colaboramos estreitamente con todos os clubes que organizan actividades no noso municipio, pero non temos poder de decisión na organización dos eventos, quedando supeditada a federación correspondente e o clube organizador correspondente que adoptará todas as medidas necesarias para desenvolver o evento coa maior seguridade e organización posible. Respostas ás preguntas do ONG sobre o cumprimento das ordenanzas en vigor que fan referencia ao tráfico e á mobilidade. A Policía Local vela porque as normativas de tráfico e mobilidade se cumpran no termo municipal dentro das súas competencias legais. Ademais, na vindeira semana celebrarase unha comisión de mobilidade para informar do control de accesos ao casco histórico. Respecto á fonte e ao lavadoiro de San Roque, en relación coa solicitude da veciñanza de San Roque sobre a limpeza, adecuación e sinalización da fonte e do lavadoiro, compre indicar que coa chegada da primavera e a mellora das condicións meteorolóxicas xa se están iniciando os traballos de adecuación das zonas dos lavadoiros e fontes. Trátase de actuacións que se viñeron realizando ao longo dos últimos meses, pero que se intensificarán agora, aproveitando o bo tempo para acadar un mellor resultado. Neste contexto,
A fonte e o lavadoiro de San Roque serán un dos puntos nos que se actuará de maneira destacada, tanto polo seu valor patrimonial como porque se atopan no trazado do Camiño de Santiago, sendo un dos elementos máis emblemáticos do termo municipal. Sobre o muro e a balaustrada da zona dos Remedios, os técnicos municipais visitarán a zona para avaliar se é necesario levar a cabo unha orde de execución ou os procedementos administrativos que correspondan para garantir a seguridade. Respecto á rede de saneamento na zona de Casas Novas e no Tarreo, en relación coa problemática da rede de saneamento na zona de Casas Novas e o Tarreo, en Infesta, compre sinalar que este Concello está pendente da intervención dunha empresa especializada que será encargada de realizar os traballos necesarios de limpeza e mellora da rede de sumidoiros. Trátase dunha actuación incluída dentro das prioridades municipais, co obxectivo de dar solución aos episodios recorrentes de atascos, desbordamentos e malos cheiros que se veñen producindo nesta zona. Sobre as melloras nas estacións de Betanzos Cidade e Betanzos Infesta en relación co estado dos edificios das estacións de Betanzos Cidade e Betanzos Infesta, compre aclarar que a limpeza realizada polo Concello respondeu a unha cuestión de salubridade, actuando de maneira subsidiaria para evitar problemas maiores. Non obstante, o Concello xa instou a DIF a que leve a cabo as súas obrigas de mantemento e adecuación, lembrándolle que se trata de edificios da súa titularidade e responsabilidade e reclamando actuacións integrais que melloren a imaxe das estacións. Respecto ao firme que rodea as inmediacións do PAC do Centro de Saúde de Betanzos, en relación co estado do firme nas inmediacións do PAC do Centro de Saúde de Betanzos, compre indicar que coa mellora das condicións meteorolóxicas se realizarán labores de rebacheo e mantemento do pavimento. No caso de que se detecte calquera situación que poida supoñer un risco para a seguridade das persoas, especialmente nas beiras rúas, procederase á súa reparación por parte dos opereiros municipais, dando prioridade ás zonas máis sensibles. Sobre a Comisión de Seguimento dos entes en que participa o Concello e o Consello Municipal de Cultura, o Consello Municipal de Cultura convocarase no mes de febreiro e en próximas datas convocarase a Comisión de Seguimento dos entes en que participa o Concello. Respecto ao busto de Castelao, dende a Concellería de Cultura estáse valorando a posibilidade de colocar o devandito busto no exterior ou mantelo no Museo das Mariñas para evitar calquera acto vandálico e asegurar o estado deste. Respostas ás preguntas do Partido Popular. Respecto a plaquetas rotas ou levantadas, este Concello realiza de maneira continua actuacións de mantemento e reparación de pavimento urbano en distintos puntos da cidade. No caso concreto mencionado da Rúa Pintor Seijo Rubio, os traballos xa foron realizados, iniciándose no mes de decembro e finalizando unha vez pasadas as festas do Nadal. O resto das incidencias detectadas seguirase atendendo dentro da planificación habitual de mantemento. Sobre a beirarrúa da rúa que fai esquina co Convento das Donas, somos plenamente conscientes da situación actual desta beirarrúa, así como de que se trata dunha zona que se atopa en obras. Compre lembrar que a actuación será novamente licitada próximamente e que unha vez finalizadas as obras procederase á mellora da urbanización dando resposta ás deficiencias existentes. Respecto á zona baixa da Igrexa de Santa María, a aparición de verdín nesta zona é un fenómeno habitual en épocas de choiva, frío e mesmo calor debido ás condicións ambientais do lugar. Dende o Concello, a través dos opereiros municipais, estánse a realizar de maneira continuada labores de limpeza e eliminación do verdín, aínda que en determinados momentos resulta complicado atallalo completamente pola situación meteorolóxica. Sobre a baixante de augas das pistas do Carregal, neste espazo xa se realizarán actuacións de limpeza dos canalóns, así como reparacións puntuais nalgunhas partes da cuberta. É posible que co paso do tempo ou en condicións meteorolóxicas adversas poida volver a aparecer algunha incidencia, pero será reparada tan pronto como se poida acceder con seguridade ao tellado. Sobre un evento deportivo no Ceibales Villamarín, dende a organización do evento que mencionan, nos confirman que non se levou a cabo ningún tipo de cobro de entrada. É preciso destacar tamén que o pabillón do Vales Villamarín tampouco é de xestión municipal, como afirman na súa pregunta. Respecto aos cortes de luz no casco, os cortes de suministración eléctrica registrados no casco deberonse a unha avaría da empresa suministradora Naturgy, que acudiu a resolver a incidencia en 2 ocasións. Compre aclarar que o Concello non é responsable destes cortes ao tratarse dunha competencia exclusiva da empresa distribuidora que foi encargada de dar resposta á avaría. Respecto a contestar os rogos e preguntas por escrito, o procedimento de contestación está regulado no Regulamento Orgánico Municipal e é o seguinte.
Poden expor preguntas todos os membros da corporación ou os grupos municipais a través das súas portavocías, tanto o alcalde ou a alcaldesa como os concelleiros e concelleiras que ostenten delegacións xerais ou especiais. As preguntas expostas oralmente no transcurso dunha sesión serán xeralmente contestadas polo seu destinatario na sesión seguinte, sen perxuízo de que o preguntado queira darlle a resposta inmediata. As preguntas formuladas por escrito que serán presentadas serán contestadas polo seu destinatario na sesión seguinte, sen perxuízo de que o preguntado queira darlle a resposta inmediata. Así, como regla xeral, as preguntas serán presentadas por escrito como mínimo un día antes da celebración da sesión correspondente e serán contestadas por un membro do Goberno local ordinariamente na seguinte sesión, sen perxuízo de que o preguntado queira darlle a resposta na sesión inmediata. Non se admitirán preguntas sobre o exclusivo interese de quen a formula ou de calquera persoa singularizada ou as que supoñan consultas de índole estritamente xurídico, técnico ou económico. Na quenda de contestación ás preguntas non caberá ningunha intervención adicional á do preguntado, polo que non haberá lugar a debate algún. Nada máis, señora alcaldesa. As grazas. Concelleiro non adscrito, ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Nos últimos meses veñense acumulando queixas pola perigosidade de distintos firmes do municipio, especialmente en días de choiva, o que afecta directamente á seguridade peonil e á mobilidade diaria de moitas persoas. Non estamos a falar de puntos illados, senón de zonas moi transitadas. Na pasarela de Infesta instalouse recentemente un pavimento co obxectivo de evitar esbaróns, pero os usuarios seguen advertindo de que non está a cumprir a función para a que foi colocado. Na rúa Irmandades da Fala, a combinación dunha pendente pronunciada coa falta de limpeza periódica fai que o firme se volva especialmente perigoso. E, ademais, nos pasos de peóns segue a repetirse un problema coñecido. A pintura utilizada resulta moi esvaradiza cando chove. Que actuacións ten previsto levar a cabo o Goberno municipal para revisar estes puntos, mellorar os firmes e garantir unhas condicións mínimas de seguridade para os peóns? Segundo, nas nosas visitas a distintas zonas do municipio observamos que existen problemas persistentes relacionados coa circulación e estacionamento que afectan tanto á seguridade como á convivencia diaria. No barrio dos Ángeles, a excesiva velocidade á que circulan os vehículos pola rúa, unida ao estacionamento indebido e reiterado, xera unha situación de risco constante para os peóns. Pola súa banda, na rúa Dr. José Fariña, o mal estacionamento ao longo de toda a vía provoca incomodidades continuas, dificulta o paso dos peóns e obriga a moitos vehículos a deter a marcha nunha pendente moi pronunciada, co conseguinte perigo que isto supón. Que medidas pensa adoptar o Concello para mellorar a seguridade viaria, reducir a velocidade e ordenar o estacionamento destas rúas? Terceiro, o pasado 5 de xaneiro, durante a cabalgata de Reis na Praza Irmás García Naveira, o tráfico só se cortou de maneira puntual ao paso das carrozas, reabríndose inmediatamente despois, o que obrigou ás familias asistentes a estar pendentes da circulación de vehículos mentre se desenvolvía o evento. Nunha actividade pensada especialmente para a infancia e para o desfrute das familias, o razoable sería garantir un espazo libre de coches durante todo o tempo que dure o acto. O feito de ter que estar atentos ao tráfico resta tranquilidade, impide gozar plenamente da cabalgata e xera unha sensación innecesaria de inseguridade. Que medidas vai adoptar o Goberno municipal para garantir que en futuros eventos similares se poida disfrutar con normalidade sen ter que preocuparse pola circulación de vehículos? Cuarto, os propietarios de fincas no primeiro tramo do Camiño de Sanxiao levan anos trasladando o seu malestar por o estado das entradas das súas propiedades, unha situación que se ven arrastrando dende as obras realizadas neste camiño. Estes accesos non quedaron correctamente acondicionados, o que dificulta o uso normal das fincas e xera problemas no día a día. Trátase dunha cuestión básica. Cando se realizan obras nunha vía, os accesos ás propiedades lindeiras deben quedar en condicións axeitadas, algo que neste caso non se resolveu de maneira satisfactoria. Que actuacións ten previsto realizar o Concello para arranxar definitivamente as entradas ás fincas do Camiño de Sanxiao e dar solución a este problema? Quinto, a construción dunha campa de varada en Betanzos é unha demanda coñecida desde hai máis dunha década. En 2014 comenzan as primeiras solicitudes formais para dotar ao municipio dun espazo de varada en seco. En 2017 preséntase un proxecto técnico para a súa execución e en 2018 realizanse visitas técnicas á parcela situada nas inmediacións da depuradora municipal, quedando definida a localización da infraestructura. Xa en febreiro de 2022 este pleno aprobou por unanimidade un acordo para acometer a construción da campa de varada. Posteriormente trasladouse públicamente que a tramitación estaba prácticamente resolta. Porén, a realidade é que a día de hoxe non se iniciou ningunha obra nin se materializou ningún avance visible. Nos últimos anos, o Goberno municipal foi ofrecendo explicacións cambiantes sobre os motivos do atraso, sen que se traducisen en feitos concretos. Non estamos ante un proxecto inexistente nin ante unha obra de gran complexidade técnica ou económica, senón ante unha infraestructura asumible, necesaria e amplamente demandada, que segue bloqueada por falta de execución.
Esta situación evidencia un incumprimento claro dos compromisos adquiridos polo Goberno local e do acordo aprobado por esta corporación, xerando desconfianza e frustración. Que actuacións concretas levou a cabo o Goberno municipal desde a aprobación do acordo plenario de febreiro de 2022? En que punto exacto se atopa actualmente a tramitación administrativa da Campa de Barada? Que pasos están aínda pendentes e cales dependen exclusivamente do Concello de Betanzos? Cando ten previsto o Goberno municipal iniciar as obras e con que prazos concretos? Nada máis e moitas gracias. Boas noites. Moitas grazas, voceira nacionalista. Grazas. Numerosas veciñas e veciños de Betanzos informáronnos de que ante a carencia de persoal, nomeadamente a carencia dun arquitecto na Oficina Municipal de Rehabilitación, non ofrece atención ao público e está a desviar todas as consultas á Xunta de Galiza, deixando sen atender calquer dúbida que se presenta. No BNG temos solicitado de maneira reiterada a dinamización deste servizo e consideramos inaceptável o peche temporal, pois a ausencia dun traballador ou traballadora non pode levar ao peche total dun servizo. Pode o equipo de goberno proceder á reapertura da Oficina Municipal de Rehabilitación? Pode así mesmo dotala do persoal necesario para que se desenvolva o labor de dinamización do casco histórico para o que foi concebida? 2. No mes de abril de 2025, no BNG de Betanzos, presentábamos unha moción co fin de celebrar o centenario da visita de Ruth Matilda Anderson a Betanzos. Na mencionada moción, aprobada por unanimidade de todas as forzas, solicitamos a realización dunha exposición temporal no Museo das Mariñas, así como a convocatoria dun concurso fotográfico baseado na súa figura e seguindo o seu estilo. Logo dos actos de celebración que se organizaron desde a Biblioteca e o Arquivo e o Museo das Mariñas, creemos que aínda poden dar cumplimento completo á mencionada moción e organizar o concurso de fotografía. Pode o equipo de goberno organizar un concurso de fotografía que celebre o centenario da visita de Ruth Matilda Anderson a Betanzos? 3. Diversas persoas de Betanzos amosáronnos o seu desacomodo ao saber que hai varias casas rehabilitadas polo Plan Rexurbe e que foran adxudicadas pola modalidade de alugueiro que están baleiras. As familias adxudicatarias renunciaron ás vivendas e non foron readxudicadas a outras persoas. Pode o Concello preguntarlle á Xunta de Galiza polos motivos desta situación? Pode así mesmo preguntarlle á Xunta de Galiza cando se van reocupar estas vivendas? Pode o Concello indagar por se foi creada unha listaxe de alugadores sustitutos que cubran os casos de renuncias nas adxudicacións das vivendas? 4. A veciñanza da Ponte Nova indicounos o seu malestar polo estado das beirarrúas do barrio, especialmente da zona da Rúa do Valdoncel. Nesa rúa, as zonas dos peóns aparecen rotas e as baldosas acumulan auga que salta cando pasan as persoas. Pode o equipo de goberno solucionar esta situación e reparar as beirarrúas na zona do Valdoncel? 5. Na liña da pregunta anterior, a veciñanza que vive á beira do río Mendo indícanos que continúan na ribeira do río restos de árboles cortadas fai meses. Pode ser un problema coas enchentas que se producen estes días pasados. Pode o goberno local proceder á retirada destes restos? Igualmente, as persoas que cruzan a ponte de madeira sobre o Mendo explícannos que a rede que se colocou para evitar as escorregaduras é máis peligrosa que a propia madeira e que cumpriría sustituíla por outro sistema. Poden considerar colocar outro elemento que evite que as persoas esvaren ao cruzar a ponte? 6. A veciñanza da Ribeira alertounos de que as bombas que foran instaladas no barrio para evitar os asolagamentos do barrio non están a funcionar. Nas semanas pasadas vivimos días de abundantes choivas e mesmo chegou a alerta á poboación de que a estación Mandeo Coirós acadaba o nivel vermello, polo que a zona da Ribeira quedaría coutada. Pode o goberno local explicar os motivos polos que as mencionadas bombas non estiveron a funcionar? 7. Nas semanas pasadas, na Casa da Xuventude tivo que ser acordada e clausurada por desprendementos na fachada, que ameazaban a seguridade das persoas viandantes e usuarios deste servizo. O desprendemento foi reparado polo menos a simple vista, mas dende o BNG consideramos necesaria unha avaliación integral do estado do edificio,
que é utilizado fundamentalmente por rapaces e rapazas moi novos. Pode o equipo de goberno solicitarlle á Xunta de Galiza unha auditoría sobre o estado e conservación da Casa da Xuventude? 8. As familias dos nenos e nenas usuarios das actividades extraescolares que se desenvolven no pabellón do CEI Francisco Vales Villamarín informáronnos de que onte, luns 26 de xaneiro, non puideron desenvolver as actividades da tarde porque as instalacións estaban anegadas. No BNG somos conscientes de que as choivas dos últimos días foron inusuais, mais o pabellón de Ovales foi reformado hai só uns meses. Pode o goberno local indicar cal foi a causa do problema e explicar se foi reparado? Nada máis, grazas. Grazas. Voceira popular. Moitas gracias, señora alcaldesa. Rogos e preguntas do Partido Popular de Xaneiro. Primeiro, o paseo de Ramón Beade necesita unha limpeza de verdín e en xeral do chan, que se atopa bastante ennegrecido. Amosa a vegetación nas xuntas das losetas, así como nas bases da estructura metálica, ademais de varios tramos de chan rotos. Está previsto acondicionar esa zona próximamente, de non ser así poderían valoralo. Segundo, veciños e veciñas de Touriñao insisten na necesidade de limpar a zona das minas. Xa o trouxemos con anterioridade a pleno, pero pensamos que é algo que todavía non se fixo e é urxente para eles. Teñen previsto facelo próximamente? Terceiro, varios veciños e peóns da Rúa dos Ferradores queixanse da falta de organización á hora da carga e descarga de mercancías para os locais. Entendendo sempre que a labor dos repartidores é esencial, prégannos que se busque a maneira de que os furgóns non se suban ás beirarrúas, que nalgúns tramos presentan roturas na pedra, e non entorpezan nos pasos de peóns. Poderían valorar buscar algunha solución a isto? Cuarto, este é un rogo que xa trouxemos hai uns meses, referente aos baches que se atopan na rúa de entrada do PAC, e acabamos de escoitar a resposta a outro do mes pasado do BNG. Quinto, estes días falase moito do gasto que fai o Concello en Fitur. Dende o Grupo do Partido Popular entendemos que é unha inversión pensando en atraer turismo ao pobo, xa que é unha grande fonte de ingresos para o noso comercio e hostelería. E sabemos que cando se fai presencia neste tipo de eventos vaise traballar e facer contactos. Por iso nos gustaría que se explicara á poboación as actividades que se levan a cabo neses días, así como o reporte que se espera alcanzar para beneficio da cidade nos próximos meses. Sexto, relacionado co que estamos falando do turismo, pensábamos que é moi bo atraer o turismo de natureza, pola beleza natural da nosa contorna. Pensando neste tema, recordamos que no 2021 saiu en prensa un proxecto para facer rutas de senderismo e ciclables pola contorna do río Mandeo. Poderíannos informar da viabilidade deste proxecto, se se vai materializar nalgún momento ou se está en proceso de facerse realidade? Sétimo, hai anos que se producen numerosas caídas na esquina de Dr. José Fariña con profesor José Antonio Míguez. Poderíase buscar algunha solución neste tramo de beirarrúa ou polo menos sinalizar a zona como perigosa por risco de caídas? E oitavo, na pista que sube a igrexa de Castros, na esquina, produciuse unha rotura no asfalto que dou lugar a un socavón no que apoza auga. Poderían proceder a tapalo? Nada máis, moitas gracias. Pois moitas grazas a todos. Antes de levantar a sesión, indicarlles a todos os membros da corporación que mañá remitiráselles toda a documentación relativa ao orzamento 2026 que pretendemos someter ao seu debate plenario nos vindeiros días. Entón, a todas e a todos se remitirá a nosa proposta de orzamento. Sen máis asuntos que tratar, levantamos a sesión.